Bos días a todos. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de xuño do Concello de Carballiño. O alcalde Paco Fumega, pois eso, vai ter unha operación, está de baixa, e toca a min en funcións pois facer de alcalde. O primeiro punto de todos é a aprobación das actas da sesión anterior, do pleno anterior de maio, ao pleno extraordinario que houbo no mes fai unha semana. Abstención. Abstención a favor del Grupo Popular e o PSOE. A favor, vale. Quedan aprobadas as actas da sesión anterior. Porque vemos moita inquedanza popular e vemos que a vecinanza está aquí, vamos a meter, falamos cos demais grupos políticos e vamos a meter de primeiro un punto que unha declaración institucional do que está todo o mundo aquí, que é o proxecto de evacuación da liña de alta tensión. Xa querémolo canto antes, pois eso, que a xente, pois, a nosa inquietude tamén é grande, por iso queremos tamén que se sepa o que fai o Concello. Vale. Hai unha presentación dunha... Señor, vamos a poñelo ben. Hai unha presentación dunha liña de alta tensión que se vai facer nos concellos de San Cristóbal de Cea. En Carballiño non van os eólicos, pero vai a evacuación. Que é a evacuación? Pois as liñas de alta tensión de hasta 220 vatios de tensión. Son as líneas que as torres e todo eso, pois, destas grandes como hai nos embalses e todo eso, o sea, unha línea xa de grandes dimensións. Estas líneas, pois, pasan polo noso Concello e van hasta Boborás, hasta unha... Bueno, onde ten o centro de evacuación de... Teñen o centro de evacuación ali para mandar para a Península, hasta Alvarellos. Vale, que pasa? Pois, dentro do Concello, presentaron... O sea, hubo unha presentación dun... vou dicir ben, porque así... Un expediente PO 913A que saliu publicado no BOE. Neste expediente hai unha información previa e un estudio de impacto ambiental, o cal se pode facer alegacións. Esta información previa e estudio de impacto ambiental temos hasta o 7 de xullo todas as partes implicadas, o sea, pode ser calquer veciño, calquer parroquia, o Concello, calquera institución pode facer alegacións a este información previa que chaman eles de estudio de impacto ambiental, que a nós o que nos importa, o que nos toca a Carballiño, é a liña de evacuación, que pasa por unha serie de parroquias, empezando por Madarnás, vai por Modelos, vai... Toca bastante, corta Carballiño de un lado a outro. Baixa por Xoane, logo toca Cabanelas abaixo de todo, e dependendo do sitio, pois hai diferentes inquedanzas porque afecta, non pasa cerca, o sea, de pueblos o que por encima dos pueblos, pero está moi cerca de moitos sitios, e nós o que queremos é pois que vaya a cousa ben e intentar que se fai, que o que pensamos é que esa liña non se debía facer, pois deberá facerse dunha forma o mellor que sea para todos. Vale. Vamos facer unha declaración institucional que estuvemos... Bueno, outra cousa. O Concello falou con o Concello de Coles que presentou anteriormente unha de... O sea, pasaba ya a liña por encima, fixeron unhas alegacións e nos puxemos en contacto con eles para ver como habían feito para poder alegar dunha forma razonable que fora para diante, porque a eles funcionoulle e quitaronlle a liña. O Concello de Coles pasounos con un bufete de abogados que é Calisto e Cariz, falamos con eles para ver se nos facían as alegacións nosas. Tamén que a Ingeniería Sertogal, porque eles tamén lle levaron o expediente
o expediente de alegacións. O Concello de Carballiño vai facer alegacións en contra deste trazado. Por eso vamos facer, opoñéndose a este trazado, por eso vamos a facer unha declaración institucional que vou ler. Falamos antes cos veciños de varias parroquias e cos presidentes de varias parroquias que estaban de acordo co que imos ler. O Pleno da Corporación Municipal do Concello de Carballiño manifesta a súa total oposición ao proxecto das infraestructuras de evacuación de alta tensión o seu paso polo Concello do Carballiño, con un expediente PEOL 913-AC. A vecinanza do Carballiño rechaza frontalmente o anteproxecto presentado por consideralo nocivo no ámbito da saúde, do patrimonio natural e arqueológico, o mesmo cun impacto visual enorme. Por este motivo, o Concello de Carballiño presentará alegacións manifestando a súa oposición ao trazo da liña polo paso do Concello do Carballiño e tamén asesorará a veciñanza para que defenda os seus intereses. Unha vez aprobado este manifesto, enviarase á empresa, a Deputación Provincial de Ourense, a Xunta de Galicia e a súa delegación do Goberno. Isto vamos a someterlo a votación dos grupos políticos se están todos de acordo en facer esta declaración, sumarse a esta declaración institucional. Dentro do Concello, tanto o Grupo de Goberno como xa falamos co BNG tamén están de acordo. Faltanos espacio común. Vale, pois non sei que queres decir. Por unha cuestión de orden, non? En primeiro lugar, dende Espazo Común o que queremos é mandarlle un abrazo a Paco, esperando que salga todo rápido e ben, que se millore o máis rápido posible. No que nos ocupa, nós vamos a apoiar esta declaración institucional. Vamos a apoiar por unha cousa moi sencilla, Pepe, porque é unha copia literal da moción que presentamos nós, que presentamos antes de que vos fixerades a declaración institucional. Espazo Común presenta unha moción para debatir con carácter de urxencia en este pleno. A nosa sorpresa é que presentamos ás 7 da tarde e ás 10 da noite nos chamades convertindo a nosa moción en un debate, en unha proposta institucional na que temos que firmar todos. Por suposto que nós apoiamos a declaración institucional porque copiaxe desa moción de Espacio Común e poñedes aí. Pero vamos vos a pedir un favor, que é que manteñamos tamén a nosa moción. Por qué? Porque unha declaración institucional non se debate, apróbase. E a xente de Carballiño necesita un debate para saber o que está pasando. É casualidade que presentamos a moción ás 7, o pleno estaba convocado desde fai 4 días, non se falaba da alta tensión, e cando nós presentamos a moción ás 7, aparece en primeiro punto unha declaración institucional. Pode ser para apoiala entre todos e pode ser para que non debatamos. Por tanto, para que non queden dúbidas, nós votamos a favor da declaración institucional, pero pedímosvos que votedes a favor da declaración de urxencia para que podamos debatir aquí cales son os pasos, senón al montón que ricas son. Votamos todos a favor e ímonos daqui e os veciños quedan igual. Non, hai moitas cousas que debatir, saber que pasa, por que pasa, quen a propón, quen a aproba, todo. E nós, desde logo, pedimos aos 9 concelleros que estás aí, para que a declaración xa de urgencia ten que ter maioría, nos pedimos que podamos debatir e, sobre todo, sentar unhas bases para que os veciños sepan a que teñerse. O Concello vai reclamar, reclamará agora, pero hasta que onte presentamos a moción, nin na página do Concello, nin en Facebook, nin no orden do día, non había nada da línea de alta tensión. Evidentemente, hai unha inquedanza social moi grande, temos que entre todos axudarlle, e por iso vos pedimos, apoiamos a declaración, pero pedimos, se é posible, que debatamos a moción de urxencia que presenta o Espazo Común. Moitas gracias. Vale. Primeiro, o bloque, a ver que nos quere dicir tamén. Ben, moi bo día a todos e a todas. Desexarlle, por suposto, unha pronta recuperación a Paco. Eu o primeiro que teño que decir é agradecer que hoxe a veciñanza este aquí
Decir que a postura do BNG é clara, todos os veciños a coñecen, porque estuvemos traballando con eles dende fai tempo. E, bueno, eu penso que aquí non é quen presenta primeiro as cousas, porque, bueno, nós xa levamos tempo traballando con eles, nós xa presentamos alegacións, facilitamos a veciñanza que tivo a ben presentar alegacións os modelos para presentalas. Eu penso que o importante é que todos estemos de acordo en que, bueno, eólica sí, pero non así, evidentemente, porque isto sería a morte do rural. Isto, bueno, pois é un proxecto que non vai a deixar ningún beneficio en todo o Concello, como noutros territorios, e o único que forma parte é dun modelo depredador que o único que pretende é sementar un montón de muiños por todo o noso Concello e por todo o país, sin planificación ninguna, nin respeto pois ao noso rural, non? Que moito falamos de que hai que encher de vida ao rural, pero despois, con este tipo de proxectos, o único que facemos é matalo e decir que a xente, bueno, pois, que o abandone. Entón, é moi importante que dende o Concello se preste asesoramento técnico, é moi importante que todos rememos na mesma dirección e, bueno, pouco máis que decir, que estamos a disposición da veciñanza para todo aquilo que precisen e estivémolo dende o primeiro minuto, porque cando tivemos coñecemento deste proxecto, pois a nosa preocupación foi trasladarlo á veciñanza e seguiremos estando a carón da veciñanza ata o final, evidentemente. Vale, gracias. O Concello, desde toda a semana pasada, fai tempo estaba falando cos veciños e dame igual que pensen que porque presentaron eles a comisión nos presentamos a declaración, pero, bueno, non é unha cousa que teña maior importancia, penso eu, porque levamos, pois, falamos con todas as con todos os presidentes das comunidades, intentamos falar con todo o mundo sobre este tema. Durante toda esta semana tuvemos reunións e dixemos a disposición do Concello para facer alegacións. O sea, non teño maior cousa que facer. Ao final do último tema votamos a urgencia da moción de espacio común. Vamos a seguir co pleno. Perdón, pero o normal sería que debatamos agora, non? Si metimos a declaración de primeira, porque non vamos a debatir a moción agora? Son 5 minutos. Digo eu, por respeto aos veciños, facer estar aquí aos veciños hasta 1 da tarde para debatir despois, eu, vamos, se queredes, podemos debatir, non, se é unha cousa breve, rápida e que nos pode axudar a todos. Digo, a nos danos igual que temos que estar aquí. Vale, é unha alteración do orde do día, pero entre os portavoces, se queredes meter a Non, cambiar a orde do día podese facer durante o pleno. Xa o sei, tengo unha calculación do alcalde. Vale, pois metemos ahora a moción para que a xente, se quere quedarse o demais, pois eso. A favor da moción de urgencia, da moción de espacio común. A favor da urgencia? A favor. Vale, pois eso, vamos a logo debatir o que é a moción de espacio común. Ten a palabra... Sí, bueno, darvos as gracias aos grupos municipales por o debate do tema da urxencia. Eu penso que todos... Perdón? Votar a declaración institucional, perdón, temos que votar a declaración institucional primeiro, todos a favor. Todos a favor, vale. Vamos presentar a declaración esta que fixemos para facer as alegacións, unha vez feitas, pois a empresa, a Diputación de Ourense, a Xunta de Galicia e a Delegación do Goberno, como dixemos na declaración. Bueno, ten a palabra Pachi para a moción. Bueno, básicamente, nós o que pretendemos con esta, por desgracia, temos experiencias anteriores de situacións conflictivas que afectaban a moita xente. É unha das grandes problemas que ten un paisano, unha paisana que vive nun medio rural onde vai haber alterada claramente a súa vida, xa non digo a súa vida sanitaria por a proximidade dun elemento de carga magnética, senón por todo, é que il solo non dá loitado contra grandes empresas
que teñen abogados pagados e que te digan, bueno, recurra usted, presenta alegacións e ao final cae todo no saco do olvido. Nos entendemos, dixo Sofía, que enerxías alternativas renovables sí, pero non de espaldas á ciudadanía, de espaldas ao medio ambiente, de espaldas ao patrimonio. Por lo tanto, sin entrar en profundidades que creo que xa chegará un momento, nós queremos que, a parte dunha declaración institucional das forzas políticas, somos todos, pero non somos todos iguales. Quen propón isto e quen aproba está claramente que é un ministerio do goberno socialista. Quen dá a autorización medioambiental está claro que é un goberno do Partido Popular. Quero dicir, con isto, que probablemente, ainda que sea lexítimo, as forzas políticas do PP e do PSOE de Carballiño teñen que tratar de, a máis dunha declaración institucional, facer forza nas súas organizacións políticas para que aí se reconduzca, se levanta a cabeza e se mire para nós. Pero eu non quero aburrir a xente con rollos, senón que creo que hai unha cousa que é fundamental e que vos pido encarecidamente, Pepe, que o fagades. Que se cree no Concello do Carballiño unha oficina técnica donde con un par de funcionarios e cunha axuda xurídica é un horario que sepan todos os veciños, sepan que de 9 a 12 ou de 10 a 1 o que ten ese problema ven aquí ca súa documentación, co seu catastro, cas súas cousas, e se lle facilita unha alegación a coste cero. Porque a xente non ten recursos para ir a un abogado, nin as asociacións teñen capacidade para ir a un abogado e poñer, non, porque non teñen, porque iso é loitar unha formiga contra unha manada de elefantes, que son as multinacionales que poñen todo. Por lo tanto, eu non vos quero aburrir, porque creo que estaremos casi todos de acordo. Pero máis alá da declaración institucional, eu que vos pido a vos en este acordo é que técnicamente se cree, a partir de xa, unha oficina técnica urxente, esa oficina técnica que teña un horario, que se comunique aos colectivos das parroquias afectadas e que, a partir de aí, todos aqueles que individual ou colectivamente queiran teñan asesoría xurídica e política para poder dirixirse claramente a tratar de modificar unha cousa que non nos chamemos a engaño, veciños e veciñas. Moi difícil que unha sardiña coma unha ballena. É moi difícil que unha sardiña coma unha ballena. É moi difícil pelear contra grandes empresas, grandes bufetes de abogados e tal. Só hai unha maneira, que é que estemos un pouco todos xuntos e os que tendes a responsabilidade política. Eu creo que a responsabilidade política, paréntesis, de aí tiña que ser un alcalde do Partido Socialista, incluso cando non está Paco, non un alcalde do Partido Popular, pero esa cousa vos. Eu que vos pido é que poñades en marcha unha oficina, que a xente sepa a que hora hai que vir, e que entre todos axudemos a defenderse o mellor que se poda. Non vos quero enredar nin enrollar máis, solamente creo que é un acto de xusticia e que vai ser moi bo para todos os veciños. Moitas gracias. Vale, ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, bueno, pois agora, como vamos a debater a moción, eu pensaba que cada declaración institucional mostrándolle o apoio a toda a veciñanza era suficiente. Si vamos a debater a moción, xa entramos noutros términos. Ben, decía o portavoz de Espazo Común que o equipo de goberno formado polo Partido Popular e o Partido Socialista que lle plagiara a moción de urxencia. Entón, claro, a min agora o que me queda é decir que Partido Popular, Partido Socialista e Espazo Común plaxearon o escrito presentado a semana pasada polo BNG solicitando a información presentando todas aquelas cuestións que xa lle presentamos á veciñanza, pedindo información, informando de que o proxecto afectaba a numerosos concellos da comarca, entre eles o noso, ben sendo pola instalación directa de aeroxeneradores ou pola execución de infraestructuras de evacuación de enerxía xerada a través de liñas eléctricas de alta tensión, o que iso supón para o noso Concello e para todos nós. Que non constaba no Concello do Carballiño que se iniciase ningún proceso informativo, que a importancia que ten,
porque entendemos que non nos respostaron e que non tiñan coñecemento ou se tiñan coñecemento, pois optaron por calar. Parece ser que houbo, dentro do estudo de impacto ambiental, que houbo algún tipo de reunións, tampouco temos coñecemento. Entonces, nós o que solicitábamos neste escrito era que o Concello do Carballiño convocase asambleas informativas abertas nas parroquias afectadas co obxecto de explicar á veciñanza os detalles destes proxectos, os seus posibles efectos ambientais, sociais e económicos, así como calquera aclaración necesaria sobre o estudo de impacto ambiental presentado e que se fixera pública a posición oficial do Goberno Municipal respecto destes parques eólicos e se indique se está previsto presentar alegacións a través das concellerías competentes. Entón, eu, como decía ao principio, e non quero aburrir a veciñanza, nos levamos feito un traballo, hai alegacións presentadas, temos modelos que calquer veciño ou veciña ou o equipo de goberno pode utilizar. Penso que isto non se pode facer así, que todos temos que ter conciencia do que é sementar muiños por todo o país, que temos que ter conciencia de que si temos que sacrificar algo na nosa terra, polo menos que teñamos un beneficio económico. Todos os que estamos aquí, todas as nosas empresas non teñen ningún tipo de beneficio por xerar enerxía aquí. Somos excedentarios, o sea, non necesitamos para nada ter o que estamos padecendo e, como decimos sempre, si tan bons son os muiños e os parques eólicos e tan maravillosos son, pois que os leven todos para Madrid, porque ali non hai ningún. Entón, que os leven para lá e que nos manden a enerxía a nós, o mesmo precio. Non vos parece? Eu penso que sería o mellor que podían facer. E non o fan. Que o fan? Veñen, traennos aquí e sacrificannos a nós. Eso non é xusto. Entón, se tuvésemos beneficios, se tuvésemos unha tarifa eléctrica galega, pois teríamos, as nosas empresas serían máis competitivas e nós tamén teríamos, un beneficio por o sacrificio que estamos padecendo. Entón, é importante que haxa transparencia, é importante que haxa información, é importante que haxa asesoramento e iso correspóndelle ao Concello do Carballiño. Penso que despois o resto, se todos estamos unidos, non vai a seguir adiante, pero temos que facer moita forza e temos que ter moito traballo detrás. Neste primeiro turno nada máis. Moitas grazas. Vale, ten a palabra o voceiro do Partido Socialista. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, primeiro aclarar, pois, ao final, nin PP, nin Espazo Común, nin BNG, nin Partido Socialista é o redactor deste texto. O redactor deste texto, que esta proposta que forma parte da declaración institucional, son as liñas acordadas en reunións cos veciños e que, ademais, pois, tamén por parte das propias directivas das asociacións se diu ok para que isto tamén forme parte dunha estrategia que se trata de que tamén incluso os veciños podan incluir nas súas alegacións, igual que o vai fará o Concello, pois un acordo onde a representación deste pleno rechaza frontalmente a proposta deste anteproxecto. Hai días, xa se comezou a traballar tamén cos diferentes directivas ou asociacións de veciños neste eido. Tamén hai, quero recordar que debeu ser, hai uns días atrás, que tamén veu un representante onde tamén tuvo a oportunidade varios veciños das parroquias implicadas de escoitar o que nos dicía. O que nos dicía era de que, vista o rechazo que había por parte da veciñanza do Concello, que eles entendían tamén que isto iba a decaer, que tamén había que alegar. Por parte nosa, tamén se dixo de que, obviamente, esta persona viña de parte da empresa. Tamén acordamos que a veciñanza, por parte do Concello, que de poñer un servicio xurídico a coste cero, obviamente, para que poderan ser asesoradas aos veciños e as veciñas que tuveran intención de alegar. De forma paralela, tamén o Concello faría, e xa digo, cun rechazo frontal a actual proposta, e daí hai un equipo de traballo. Agora, en canto nos próximos días, tamén xa estará o servicio a disposición, se coordinará a través dos representantes veciñais
para intentar pois, seguir manter o acordado. Dende logo, pois, nós entendemos que isto ten que decaer, a parte, a propia empresa recoñecía que había superposto capas, de que había zonas que non se tiñan en conta, veciños valoraban que estaban cerca das vivendas, incluso algún caso a liña pasaba a menos de 80 metros de algunha vivenda, despois tamén se apuntaba incluso a acuíferos, se apunta tamén ao patrimonio arqueolóxico e natural, que, por certo, dende a parroquia de Madernás xa se redactou tamén pois, unha proposta que tamén se vai a estudiar, obviamente, pero que terá que crear unha liña de traballo para poder abordala, pero o que nos toca agora mesmo é presentar unhas alegacións que sean firmes, que sean contundentes e, dende logo, pois, que sexan en plazo, que é un pouco pois, o acordado. Nesto, como digo, entendemos que non debería formar parte dun debate político, senón, dende logo, dunha cuestión técnica que vai acompañada, que acompaña os veciños e, por lo tanto, pois, que todos vayamos da man para que isto, dende logo, pois, decaiga, e se ten que vir outra proposta que veña, pero, dende logo, esta nós non a vamos a aceptar, nin nós, nin os veciños do Carballiño. Nada máis e moitas gracias. Perdón. Dentro do Concello, pois, xa está todo dito, xa por todos os grupos, nos estamos totalmente de acordo con todo. Vou explicar máis ou menos o que é o procedimento para que vexades como está. No BOE salió a información pública de solicitud de autorización administrativa previa. Que significa isto de previa? Que aínda non fixeron ninguna cousa, o sea, o proxecto aínda non está firme. Son os primeiros pasos. Estes primeiros pasos non pasaron nin pola Xunta, por ninguna sectoriais que chamamos patrimonio, non pasou por medio ambiente, ainda lle falta moito por facer, pero é un momento ideal para facer as alegacións serias e que valgan a pena. Vale. A parte deso, presentan un estudio de impacto ambiental de varios parques e infraestructuras de evacuación de Cea, Piñor, Carballiño, Irixo, Leiro, San Amaro e Cenlle, non só é Carballiño, o sea, son un montón de municipios da comarca. O parque que estamos falando é o Parque Agratrina, que se chama, e a petición é Tipuana Wind SL, que é unha empresa de Coruña. Inclúe 15 aeroxeneradores que irán nos concellos de San Cristóbal de Cea, Rodeiro, Chantada e Carballedo. En Carballiño non habrá ningún aeroxenerador. O que toca a Carballiño unha liña aérea e subterránea de alta tensión de 215 kilovoltios de la empresa Carqueixa, a directora Agroventosa. A liña de evacuación será da axuda de retirada de energía do Parque de Agratrina, este que decimos, e pasará, pois, por o que decíamos, por cortar o Concello de Carballiño. Vale. E por información, dentro do Concello, xa vos digo, falamos co que pensamos que ahora mesmo é o que mellor nos pode representar, que é un bufete que é Calixto Escariz, e queremos que este bufete se faga cargo das alegacións de calquer veciño que poda facer, polo menos axudalo a facer as alegacións. É o que queremos deste Concello. Ainda non o temos cerrado si se vai facer, temos que falar con eles, falamos para que fixe as alegacións do Concello, pero para a semana que ven, si pode ser que se faga cargo de calquer dúda, aquí o Concello vai estar aberto para todo o mundo, para calquer alegación que poda, o sea, para axudar que podan ver o proxecto, se queren, por onde pasa e por onde non pasa. A parte, pois, si podemos conseguir este bufete para que faga as alegacións, pois mellor. Non podo dicir, porque ainda non falamos con el, o que nos pode costar e o que non. Vale, non podo dicir, pois sí, vai facelo, pois non sei, teño que falar con eles todavía, e saber se chegamos un acordo para poder facelo. O sea, para o Concello xa o vai facer seguro. Vale, ten a palabra a Pachi. Mira, Pepe, eso de voulo intentar, xo sabemos. Mira, vamos a ver. Tamén nos reunímonos con xente da Piteira, de Madarnar, de Mouriz. Reunímonos todos, Pepe.
Pero eso de que vos transmitides, de que xa nos reunimos con eles, xa lle contamos o que hai, xa están todos tranquilos. Mira os tranquilos que están. E mira os tranquilos que están, Diego. Non están tranquilos. Como non estaría eu tranquilo. E xa, escoitarte a ti dicir que non che gusta un debate político, logo nós que somos astronautas ou non somos políticos. A nós elixironos para estar aquí é para que os defendamos. No, Pepe, se eu estaba preocupado, ahora ao intervenir ti, quedo temblando. Temos unha empresa que conocemos, pero ainda non sabemos si ven nin canto nos cobra. A xente moita que veu onda nós, díxonos, fomos ao Concello, non nos fan nin puto caso. Nos dan largas. Non lo dixeron. Pero outra cousa, Pepe, o acaba de dicir ti. Isto non acaba dentro de 2 anos, acaba o día 7. Se o día 7, hoxe é 29, o día 7, 27, perdón, hoxe é 27. Bueno, xa non acerto, un día. Bueno, quedan poucos días, ainda non sabes a empresa, nin sabes o que che cobra, nin sabes a que hora ven. Os que salgan daqui os veciños dirán, por vamos de carallo. A ver, eu que vos estou pedindo a vos é unha cousa moi sencilla. Ora, asistencia, documentos, que poda salir daqui a xente hoxe dicindo, por mira, sí, sabemos que mañá venres ou que o lunes a 9:30 nos van a atender e vamos levar papeles e vamos salir dali tranquilos. Vos estades dando unha larga cambiada, unha larga cambiada. O feito xa de que non queirades nin aprobar a moción, pois xa está. Bueno, pois non é así. Eu, o que vos pido a todos, é que se realmente lle queredes ayudar a xente, non andedes con ambigüedades, deixa xa miro eu, a ver con que empresa, non sei canto me cobra. Joder, non, que vos quedan 5 días, 6 días, 7 días hábiles. Por tanto, eu non quero desanimar a nadie, pero a actitud que estades manteñendo é esa. E os veciños, o día que acaben os plazos, e os colectivos, que os colectivos son fundamentales, pero o día que acaben os plazos, non é que non me diu tempo, é que sabemos tanto deso aquí, Pepe, bueno, íbamos a facer, non nos diu tempo, é que faltaban os técnicos. Por tanto, nos pedimos algo moi fácil. Señores do goberno, decidelle a xente. Oxe, Pepe, ti que che gusta eso, tanto, eres, oxe, o responsable. Dille, mira, os que queirades, estádemos aquí o lunes ás 10 e poñémonos a traballar todos. O lunes ás 10. E se non lle dis eso, é porque nin ti sabes o que vas facer, nin con que empresa, nin o que podedes facer entre todos. Diego, reunímonos, claro que nos reunimos todos. Ti reunicheste, Sofía reuniuse, nos reunimos, claro que nos reunimos. Pero por que estamos hoxe analizando isto con carácter extraordinario urxente no primeiro punto da orde do día? Porque todos sabemos que hai un problema gordo e que non valen medias tintas. Hai que tomar decisións, hai que resolver en tempo e forma. Eu nada máis, eu pido-vos, por favor, que non convirtamos isto en un debate político, pido-vos que nos unamos e que lle demos unha solución fácil e rápida. Nada máis. Moitas gracias. Grazas. Ben, bueno, isto obviamente ten carácter moi urxente, é dicir, as alegacións hai que presentalas en tempo e forma. Estando todos de acordo, eu xa lle dixen na anterior intervención, modelos de alegacións non se as presentamos, facilitamos, e isto non fai falta, non sei, convocar aquí nada extraordinario nin nada, o sea, as alegacións hai que cubrilas, presentalas e punto, non podense facer, hoxe ao rematar o pleno podemos xa comezar, é dicir, non hai maior problema. A postura do bloque clara, decimos non a este modelo depredador e apostamos decididamente e claramente sempre e en todos os concellos onde temos a oportunidade de gobernar por protexer o noso patrimonio natural, cultural, paisaxístico e apostamos polo noso rural. Estos proxectos o único que fan é destruílo. Entón, bueno, penso que non hai moito máis debate, estamos todos de acordo, poñernos a traballar para alizar isto e traballar para a veciñanza que para o que nos elixiu, para que traballemos e lle demos resposta ás necesidades do noso Concello. Nada máis, moitas grazas. Bueno, por fallo, eu sou consciente que acabo dicindo, eu pido que non convirtamos isto nun debate político. Entón, bueno, fora de todo isto, o que me quería referir antes é que o que temos agora que por diante é o debate técnico, que é o das alegacións. Hai un compromiso por parte do goberno que é presentar alegacións para amosar o rechazo frontal á proposta do anteproxecto
hai o compromiso do goberno de asesorar a veciñanza, que moitas xa teñen as súas propias alegacións, xa saben cara onde camiñar, pero, dende logo, non está de máis unha segunda opinión e, polo tanto, pois, ese é o noso compromiso de facer as cousas, obviamente, en tempo. Despois, obviamente, tamén hai unha cuestión que, dentro do Concello, unha vez que se fai a contratación dun servicio con quen se falou, que quería dicir Pepe, é que a asesoría xurídica para finalizar o expediente de contratación necesita presentar un orzamento e é o que ainda non temos, que por eso dicía que non sabemos efectivamente o que nos vai a costar, por se vostedes non o preguntaban. Pero, dende logo, xa se falou cunha das abogadas e, dende logo, tamén o que temos claro é que este bufé por xa tuvo éxito en outro concello e para nós tamén é importante contar con xente contrastada, porque para nós este é unha situación pois que temos que intentar evitar para poder, dende logo, pois que os veciños e veciñas non padezamos unha liña que non merecemos e que pode ser nociva para, como dicía, tanto para a saúde como por impacto visual, como para o medio natural e, sobre todo, como digo, pois tamén algo que ten que ter unha alternativa e, dende logo, por esta non a vamos a aceptar. Nada máis e moitas gracias. Vale, non sei se me entendeu, Pacho, non. O Concello xa ten cerrado para facer as alegacións con Calixto e Escariz. O sea, eso vai nos facer. Calixto e Escariz, un bufete de abogados. Calixto e Escariz. Eso va... Sí, falamos coa abogada para que non faga as alegacións do que é ao Concello. Eu son ingeniero forestal e comprométome, se non podemos outra persoa, o luns pola mañá, ás 9 da mañá, estou co arquitecto e axudo calquer persoa a ver a súa finca, a súa propiedade e ver a afección que pode ter. Teño os planos, teño por onde pasa a línea, o sea, a partir do luns, o que queira vir, comprométome eu, se non hai outra persona contratada e non hai outro, pois comprometo eu. Esperemos que lle valga ao señor Pachi isto. Moitas gracias. Sí, para pechar. Eu estou pensando como terán a cabeza os veciños que nos escoitan, porque vostedes dous, que son as dúas patas do goberno, fai un minuto acaban de dicir cousas completamente distintas. O señor Diego dice, temos que mirar a ver como facemos a contratación, porque hai que facer unha asesoría xurídica, pedir un orzamento e a ver como... Fala Pepe e dice, non, xa temos contratado. Non sei se teñen contratado ou non teñen contratado. O que se lle digo a vostedes, dous, é quedan exactamente para alegar 1, 2, 3, 4, 5, 6 días hábiles. 6 días hábiles. Se vostedes teñen que facer a asesoría xurídica, o orzamento, a contratación, é que non o van a facer. Non engañen a xente. Administrativamente non o van a facer porque non dan, porque non poden. Por lo tanto, non estén dicindo unha cousa que saben que non poden facer. Dice usted, bueno, e se non andou por aquí? Home, Pepe, por favor, andas ti por aquí. Para botar unha mau, home, agradécese. Pero é que isto é algo máis serio. Hai que ter un acordo plenario que podan capacitalos para facelo. Eu non vos quero enredar máis, pero desde logo salgo máis preocupado do que entrei. E lle digo aos veciños, agora entendo porque moitos veciños que falaron con vos, despois viñan a falar con nós ou falarán con outra xente. Porque a que vos o que transmitides é unha sensación de inseguridade xurídica absoluta, estades transmitindo unha sensación de que sí, pero non. Por lo tanto, nós manteñemos a moción, pedimos eso, que o lunes a 10 da mañá unha oficina técnica composta por técnicos, que é curioso, non? Dice o Diego, que non haya debate político, pero que lle vai facer as alegacións é o alcalde político. Non, eso é cousa vosa. Eu quero un técnico, unhos técnicos, polo menos técnicos municipales, que non hai que contratar nem hai que facer nada, que teñan base xurídica, que se senten arriba, que abren unha porta que a xente pode ir aí. Eu pido que votedes a favor e votade como que irades. Nada máis, moitas gracias. Vale, por último, repito, o Concello vai facer alegacións. Vai nas ter en plazo e forma. Comprométome a eso. Xa o veremos. O tempo dá razón a cada un. E pon a cada un no seu sitio. E o luns, comprométome eu, sou un ingeniero da Xunta, e o arquitecto municipal a estar a disposición dos veciños que queiran vir. Moitas gracias e seguimos co pleno. Votamos
votamos o que é a moción de Espacio Común. Votos en contra? Votos a favor? Alto. A ver. Votos en contra, quen votou en contra? Nadie. Entón, votos a favor? Todos. A todos, vale, moi ben. Alguna cousa? Sí, non, sí. Unanimidade. Queda aprobada a moción de Espacio Común dos parques eólicos. Vale. Seguimos logo co pleno. Punto 2, expediente 5.392-2025, modificación de crédito 1-2025, gastos de inversión, subvencións e gastos de mantemento. Vale. Proposta de acordo plenario para a tramitación dunha modificación de crédito neste ano para diferentes actividades dentro do Concello de Carballiño. A realización do expediente de modificación de crédito está xustificada no remanente que hai no Concello que podemos gastar, que temos un remanente de 1.600.000 euros. O Concello, pois, por necesidades que vemos como aparece no expediente, ampliación das subvencións nominativas, incremento das partidas de gastos, proxectos de obras, medio ambiente, proxectos que están a desenvolver, prevese realizar novas obras en vías públicas, abastecemento, saneamento, instalación de alumeado público, inversión no rural, incremento das aplicacións e achega a obras financiadas por outras administracións. Tamén se prevé o incremento de gastos de mobiliario urbano, pintado de rúas e instalación de novas cámaras de seguridade. Vale, unha modificación que entre o grupo de goberno, pois, vemos que hai cartos que está dentro do que se pode gastar. Cada área pois, fai unha modificación de crédito incluindo necesidades urxentes que temos. Ten a palabra Sofía. Grazas, alcalde. Ben, pois, como ben decía vostede, é unha modificación de crédito por un importe total de 970.213 euros, con cargo remanente de tesourería, incumpre ca estabilidade orzamentaria según o informe dos técnicos. Eu vou a repetir as preguntas que fixen na comisión, porque non se me respostaron, xa que nos atopamos con eso, con case 1 millón de euros de unha modificación de crédito, evidentemente que para desenvolver os proxectos e leválos a cabo fan falta cartos, pero o que pido e o que pide a veciñanza do Carballiño é transparencia. Entonces aquí temos unha serie de partidas xenéricas que me gustaría que se detallasen, porque, podemos, vounas a enumerar, e despois, se teñen a ben, os proxectos que teñan xa, entendo que se unha persoa fai unha modificación de crédito e di necesito 100.000 euros para isto, sabe o que vai a facer. Entón, sería interesante decirlle á veciñanza do Carballiño, por exemplo, empezamos, pasos de peóns, o pintado dos pasos de peóns. Levamos pedido e escoitado que se van a pintar os pasos de peóns, suplementan 18.000 euros, pois estaría ben que houvese un detalle. Claro, este traballo todo sería traballo da comisión, como
como non se traballa onde hai que traballar, pois traemos isto a pleno. Os pasos de peóns, maquinaria, suplementamos 7.000 euros, que maquinaria vamos a comprar, como está inventariada e demais, para que despois non haxa os problemas que hai. O vestiario, suplementan 4.000 euros máis que tipo de vestiario, será o do grupo de emerxencias ou non sei o que. Estudios e traballos técnicos, que ten unha aportación importante que lle suman 80.000 euros máis, que dá un total de 100.000 euros. Sería importante que explicaran cales son esos estudos e esos traballos que teñen para desenvolver os proxectos. Reposición de vías públicas, vámonos a 137.000 euros, tamén sería importante detallalas. As vías urbanas, o abastecemento e o saneamento, 80.000 euros. Despois, infraestructuras eléctricas, mantemento de xardín, que o dos xardíns é un baile importante, limpeza e mantemento de zonas verdes, cales van a ser, actuacións e espectáculos de acción social, sería importante que se detallasen, hai unha partida de 25.000 euros, talleres, reunións e conferencias, 6.000 euros, actividades para a xuventude, sumamos 12.000 euros, inversión, reposición, asociación, funcionamento operativo dos servicios de auditorio, 9.000 euros, reparación de edificios, cales e como, aluguer de material, iluminación, son e outros, actividades culturais, si estos 17.000 euros van a ser para promocionar as actividades culturais no rural, por exemplo, poñolle un exemplo. Comisión das festas patronais, que de 33.000 euros, desta volta sumamos de 25.000 euros máis, e nos vamos a unha partida de 58.000 euros. Sería interesante saber cales van a ser esas novas modificacións que teñen para as festas patronais. Actividades deportivas, sumamos de 30.000 euros e nos vamos a 54, tamén sería importante coñecelas. Seguimos con mantemento de infraestructuras rurais, e a partida de festexos populares sumamos de 15.000 euros e nos vamos a 125.000 euros. Entonces, é unha partida importante, como decía ao principio, de casi 1 millón de euros, que sería interesante detallar e ter coñecemento de todo elo. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Vale, ten a palabra o voceiro de Espacio Común. Moi bons días a todos e todas. Pois aquí estamos, nin máis nin menos que para decidir o destino de 1 millón de euros dos cartos dos veciños. 1 millón de euros do aforro que ten o Concello do Carballiño, que sae en gran medida dos impostos que pagan os cidadáns, e que hoxe, pois, vostedes nos traen aquí un expediente absolutamente inconcreto, no que non foron capaces de darnos explicacións na comisión informativa, que en teoría son para eso, a preguntas como as que acaba de plantexar Sofía, non? Cales son as vías públicas urbanas que se van a arranxar, por exemplo, con estes importes? Por que sube unha partida da parte de obras de urbanismo de 20.000 a 100.000 euros? Cales son os proxectos que se van a cometer en canto a estudos e traballos técnicos? 100.000 euros en estudos e traballos técnicos xa son estudos e traballos técnicos, xa dá para facer ben proxectos, o pasa que a ver se executan algún, porque, claro, estamos de actuacións que non se detectan xa un pouquiño cansos todos. Miren, inicialmente o primeiro que se nos ven á cabeza é que isto é unha emenda a vostedes mesmos, porque aprobaron un orzamento fai 3 meses. E agora están modificando as partidas, están facendo os cambios que lle peta, por suposto, sin consensuar. Moito cambiou o PP, verdad, cando pedía consenso e transparencia, cando estaba na oposición hai pouco máis dun ano, e agora nin lles acorda falar con ninguén, porque xa non digo ca oposición, que sería o normal, e que nos deran información nas comisións e nas xuntas de voceiros, que para eso son. Falar cos colectivos, falar cas asociacións, ver as necesidades que hai. Vostedes non fixeron absolutamente nada disso. O que fixeron foi, non sei entre cantos, dos 11 que compoñen o goberno, sentarse e facer un reparto de cromos. Facer un reparto, pa ti tanto, pa min tanto, toma ti tanto, pa que este quede tranquilo, aquel vámoslo deixar con tanto porque así non patalea. Eso é basicamente o que fixeron. O reparto, ademais, insisto, dentro da inconcreción é bastante estrano, non? Para a seguridade hai 31.000 euros, despois hai un pouco mezclado entre urbanismo, obras e tal, levan 455.000. A área tamén que é un pouco as liñas un pouco difusas de medio ambiente, parque e tal, porque non se sabe moi ben, como non é concreto, leva 133.000. Esa parte de servizos sociais, que tamén depende dunha concelleira, pero non da outra, leva 30.500.
Para emprego hai 25.000 que están xa adxudicados, que non van ter, non teñen outro fin que xa ven. Para educación hai 20.000, tamén bastante inconcretos. Cultura, como sempre, leva un pico bo, sempre lle toca un dos tres primeiros premios, 57.000. Para festas hai 40.000, dos cales creo que son 25.000, xa son automáticamente para as festas de setembro, a alegación que presentamos aos orzamentos e que as recollen. Deportes tamén ten bastante sorte últimamente, nos sorteos tocaronlle 70.000 euros, e para medio rural hai outros 70.000. Insisto que, máis alá da necesidade que tiñan que explicar aos veciños que nos ven a que van destinados con concreción, con rigor estes cartos, porque non deixan de ser os cartos deles, sin lembrar o que decían vostedes non hai tanto tempo. Tamén decir que eu non sei ata que punto, porque como interventor non llevemos o pelo, temos os plenos pola mañá para que haxa técnicos, temos as comisións para que se nos informe, e o interventor non llevemos o pelo absolutamente nunca, non ven a un só órgano colexiado. Como afecta o canto queda agora de remanente, que de 5 millóns que chegou a ver no seu día, creo, se non me equivoco, quedan uns 600.000 euros, pero que aparte deso hai unha desviación orzamentaria de 4 millóns de euros. Están as reglas fiscais suspendidas, pero no momento que se pode reactivar calquer medida de control, o Concello de Carballiño ten un negativo, que o digo informe que temos aquí, pero como non lle podemos preguntar ao interventor como pode afectar eso no futuro, nin que consiste, agardo que non o expliquen vostedes. Insisto, gastar cartos con alegría, como acaba de decir o concelleiro, bueno, nós démonos conta que había cartos, e imos, bueno, pois está ben os cartos dos veciños, está claro que teñen que estar invertidos na rúa e ojalá se notara bastante máis, pero tamén temos que saber como afecta eso ao futuro, temos que saber como quedan as arcas municipais, porque eses 4 millóns son preocupantes, eses 4 millóns en negativo de desviación orzamentaria, e, insisto, votamos moito de menos máis información, máis transparencia e máis consenso a hora de gastar os cartos públicos. Vostedes están caendo nun erro que xa cometeron outros moitos antes que vostedes, que é pensar que son os donos do Concello, que son propietarios do Concello. E vostedes están aí para traballar para os cidadáns, non ao revés. Non nos quezan porque, xa digo, a sensación que dá últimamente aquí é dunha falla de democracia, é dun talante absolutamente impositivo, e aquí estou yo porque yo mando e yo lo valgo, que empeza a ser preocupante. Nada máis nesta primeira intervención. Gracias. Vale, vou intentar explicar as veciñanzas e máis ou menos o movimento de cartos que hai. Os máis importantes, por exemplo, que nos decían estudios e traballos técnicos, pois presentamos un montón de subvencións, a Xunta de Galicia, a Deputación, e fixemos un anteproxecto, e a maioría requiren un proxecto. A maioría estimamos en unha estimación, porque ainda moitas non sabemos se son concedidas ou non, pois polo que estuvemos indagando, máis ou menos, pois creemos que con 80.000 euros podemos facer todos os proxectos que nos fan falta para poder chegar a esas subvencións. Logo, é unha achega moi grande para a achega municipal das subvencións, que son 160.000 euros, que é reposición de vías públicas urbanas, e logo a achega municipal das subvencións, que ampliamos hasta 300.000 euros, porque o Concello ten que poñer un tanto por cento destas subvencións, e para nós é moi importante que o Concello teña cartos para poder facelas, o que non pode ser que nos conceden a subvención e non podemos facela porque a chega do Concello non está presupuestada. Por iso, puxemos moito máis cartos nesta partida. Logo, hai un montón, por exemplo, hai unha de infraestructuras eléctricas que nos interesa moito, que a ver se damos cambiado dunha vez todas as farolas que están rotas, vamos poñer unha calle nova con farolas novas, e as que temos as vellas estas de ferro, pois vamos intentar sustituir as que están rotas por todo o Carballiño, que hai moitas que están caídas e queremos arranxala. O que é medio ambiente e mantemento de xardíns, pois para nós é moi importante o Parque de Carballiño e todo o que é as zonas verdes, pois ahora mesmo vémolas moi ben saneadas e vémolas ben e queremos que estean á altura do Concello de Carballiño. A parte, por exemplo, falábamos de deportes, que é a área que nos toca, que me toca a min en concreto, pois estamos facendo un montón de actividades gratuitas para todo, aproveito para contarvos do verán deportivo, que outro ano vamos a facer máis, este ano no Gran Balneario, con yoga, pilates,
a coallín na piscina e logo os xogos dos cativos. De cativos e maiores tamén poden xogar de fútbol, balonmán e baloncesto na pista roxa, que queremos un ano máis que vaya para diante. A parte, vamos ter unha carreira que nova, a carreira do pulpo, unha carreira popular. A parte, tamén vamos ter un campeonato de fútbol 7 na Uceira este mes de xullo. Estamos facendo actividades que queremos que o Concello de Carballiño se mova. A maioría delas son gratuitas e queremos, pois, fainos faltas cartos para poder facer estas actividades e estar dentro dos concellos que máis axudan a xente. O Concello de Carballiño tamén se meteu nunha línea, un convenio ca Xunta de Galicia para cos Sergas para poder facer axuda aos maiores e a persoas que o necesiten para facer deporte, cada un dependendo das súas características, que nesta chega temos pois unha parte que poñer para un técnico municipal poda facer esta conexión cos Sergas para poder facer esta actividade. Vale, a parte, pois, o obradoiro de emprego, que así máis ou menos que necesita cartos do que están facendo, as brigadas de incendios de medio rural, todo o que son EPIs, eso todo estaba sin valorar, é unha partida tamén que metemos aí, a lugar de material, bueno, hai un montón de actividades diversas que dependendo de cada concellalía, pois intentamos que chegara a todas as partes do Concello e pensamos que é unha boa modificación de crédito para que vaya a Carballiño un poquinho mellor e teña millores actividades, mellorar a rúa, as vías públicas levan un montón de cartos porque vemos que hai moita necesidade de arranxo. Vale, dou a palabra ao portavoz do PSOE. Bueno, nada, dicir que a modificación de crédito é unha ferramenta que se utiliza pois ampliamente en moitos concellos. Neste caso, pois o que se trata un poquinho é aproveitar eses cartos que temos de remanente pois para poder afrontar varias necesidades que fomos detectando nestes meses e, dende logo, pois tamén outras cuestións que entendemos que tiñan marxe de mellora. É importante, sobre todo, pois, no día a día recoller as demandas dos veciños que se fai, dende logo, a través do diálogo, pero, dende logo, tamén hai outras cuestións que forman parte de acordos e que entendemos que temos que seguir a traballar nestas medidas. Vou falar, por exemplo, da área de cultura. Na área de cultura, obviamente, tamén hai unhas necesidades importantes. A partida nos últimos anos non se había tocado, por exemplo, estes cartos de carácter extraordinario, pois, dende logo, axudan a poder mellorar, igual que no resto das áreas, pois tamén se acometen outras medidas que son necesarias e que, ao mellor, pois, co propio orzamento non será capaz de chegar a elas. Nesta primeira intervención, nada máis e moitas gracias. Ten a palabra Sofía. Grazas. Ben, bueno, polo que vexo seguimos falando en xenérico. Teño que decir que o portavoz do Partido Popular detallou máis que Paco na comisión. Pero, claro, vamos a ver. Cando pregunto cales son os proxectos, porque o pregunta a veciñanza, a min gustaríame que dixesen esta partida é para desenvolver esta rúa ou este proxecto medioambiental, ou seguimos así con un pouco de, bueno, un pouco todo borroso. Despois, si é certo que ainda onte ou antes de onte creo que anunciaron o verán deportivo, si que hai, bueno, unha serie de actividades deportivas e di vostede, señor alcalde, que son gratuitas. Bueno, gratuitas non, porque o coste hai que pagalo. Quero decir, non vai pagar o que se inscriba non vai a pagar a inscripción en determinadas actividades. Outras sí, porque fan os clubes e hai que pagar inscripción se hai algunha de 120 euros. Tamén hai que decilo todo. Entón, pero bueno, a min pareceme ben que haxa unha actividade deportiva tanto na vila como nas parroquias, que se lle ofreza un ocio alternativo á nosa mocidade, aos nosos maiores, por suposto, pero vamos a
ter un plan. Hoxe traemos unha moción a pleno onde pedimos unha planificación, como moitas outras veces o temos traído. Ben, polo que deduzco ao escoitar falar os dous portavoces do Partido Popular e do Partido Socialista, vexo que, é evidente que traballan todos en compartimentos estancos, non? Bueno, eu defendo a miña parcela, hai falta de consenso, porque, como decíamos antes, tanto a oposición xa para que a vamos a ter en conta. Sigo dicindo que hai falta de transparencia pola falta de información e, claro, vostedes presumen de remanente. Eu sempre digo o mesmo. O remanente, que é o remanente? O remanente é o que lles sobra na liquidación, porque o que din que van gastar, os proxectos que din que van executar durante os 4 anos do mandato, non o fan. Entón van sumando, e é que levamos así ano tras ano, vendo como, van aforrando para chegar ás eleccións, previo ás eleccións, e, sacar e así airear e decir, mirade que fantásticos e maravillosos somos. Entonces, decía o portavoz do PSOE, Diego, decía que él iba a falar de cultura e di, esta partida axuda a mellorar a área. Home, só faltaba que se modifica a partida, se incrementa, só faltaba que a perxudicara, pero non explicou en que vai axudar a mellorar. As asociacións culturais que traballan moitísimo no noso Concello, o mellor interesaríalle saber, pois mira, modificamos isto para facer isto e agradecer o traballo que fan, evidentemente. Rematou o tempo, nada máis. Moitas grazas. Ben, gracias por nada, en canto a explicacións me refiro. É dicir, non mencionaron a súa rúa que se vai a arranxar, non mencionaron a súa actuación concreta, non dixeron o nome dunha súa aldea, dunha súa parroquia na que se vai a actuar. Iso sí, fixéronnos unha telepromoción do que é o deporte e a cultura, cada un falando do seu libro, fantástica, pero non é iso que vimos aquí. Miren, había un concelleiro aquí, fai anos, que cando o goberno neste estaba na posición, e cando o goberno consideraba que tiña actuacións de pequeniño, en vez de ser ambicioso, decía que eran uns leiriñas. Pois eu teño unha sensación absoluta de que son uns leiriñas manexando 1 millón de euros hoxe dos cartos públicos. Porque pretender que teñamos que dar as gracias porque van cambiar as farolas que levan rotas non sei canto tempo, que lle teñamos que dar as gracias por pintar os pasos de peóns, que lle teñamos que dar as gracias porque se limpa o pobo, porque agora hai unha máquina barredora que a veces está e a veces non está, é un pouco a máquina guadiana. Pois lle teñamos que dar as gracias por organizar o verán deportivo, como se fora algo que nunca houbera no Carballiño e que se inventara outro día. É dicir, son cuestións que parecen tan básicas, eu voto de menos que aquí se fale de proxectos ambiciosos, de algún proxecto transformador. Como decía antes, aquí non hai tantos anos había 5 millóns de aforro. Hoxe estamos en 600.000 euros, se non me equivoco, e non se fixo un só proxecto transformador, nin se cambiou nada do importante do Carballiño. Levamos un montón de anos de actuacións indetectables, e se seguimos así o que vai acabar por ser indetectable é o Carballiño. Entonces, deberíamos ser máis serios, deberíamos falar de cousas concretas, deberíamos explicarlle aos cidadáns, home, pois imos a cometer esta obra, esta rúa, porque se están presentando proxectos, axudas de solicitudes de subvención á Xunta, xa serán concretas, serán para isto e para aquelo. Pois iso é o que tiñamos que estar facendo aquí, iso é o que tiñan que estar facendo vostedes, xa dende a comisión informativa e incluso, como digo, reunirse, porque aquí falouse de diálogo. Vostedes pensan que diálogo é falar entre vostedes, que pareceme ben que algúns do PP e do PSOE se entendan de maravilla e dialoguen entre eles, pero existen máis cidadáns no Carballiño. Existen moitos máis cidadáns do Carballiño e moitos, incluso, aunque lle sorprenda que non lle votaron ao PP nin ao PSOE. E seguramente xa habrá moitos que non lle votarían ainda que lle votaran hai 2 anos. Pero, bueno, eso é outro debate. Pero vostedes teñen a obriga de ser transparentes, teñen a obriga de dicirlle á xente o que van facer cos seus cartos. Teñen esa obriga. E xa, insisto, agora, por presión, diránnos o que queremos escoitar ou diránnos o que lles parece. Pero isto tiña que ser xa, dende que empezaron a anunciar esta modificación de crédito, soltando cousas na prensa, máis inconcrecións, máis cousas que despois non saen, porque eu, dende logo, estou xa farto estes últimos anos de vir aquí, votar modificacións de crédito con anuncios a bombo e platillo de proxectos que despois non se executan. Por exemplo, a apertura ou a continuación de Faustino Santalices.
Por exemplo, xa se votou aquí, xa se aprobaron modificacións de crédito para os proxectos desa rúa, aí sigue todo. Por exemplo, a peonalización de enfrente do Concello, por exemplo, xa se votou aquí, xa se trataron proxectos. Por exemplo, cartos e máis cartos e máis cartos para a fábrica do papel, sigue pechada. É dicir, levamos así un montón de anos nun bucle do que non saímos e o dano que se lle fai ao Carballiño con estas leiriñadas, pois é difícil de mellorar. Así que, insisto, se nos queren contar algo ben e se non, fagan o que vostedes consideren cos cartos de todos e vía. Nada máis. Voulle comentar as subvencións que temos pedidos con nombre e apelidos. O que pasa que non intentamos non sacalas antes porque non sabemos se están concedidas. O que non queremos facer é decir, vamos facer isto e ao mellor non a conceden e non podemos executala. Por eso, tampouco. Pero voulle dicir que están solicitadas. Mellora do camiño municipal do Grupo Escolar Penedo-Mesego, que esa xa está concedida. Integración paisajística de elementos paisajísticos do patrimonio municipal, mellora. Eficiencia energética, memoria valorada, reforma de instalacións do pabellón polideportivo municipal. Mellora de infraestructuras municipais individuais, reforma da rúa Alberto Vilanova, obras de mellora de seguridade peonil, mellora de infraestructuras municipais conxunta con Maside, mellora de rúas Manuel Nicolás, Lois Vázquez, Inocencio Portavales Nogueira e outras, con trazado entre os termos de Maside e Carballiño. Fondo de compensación ambiental, conservación de parcela en Corzos como espacio natural no entorno do regadío do Barón. Fondo de compensación non competitiva, alcantarillado Rúa Alberto Vilanova de Señorín. Acondicionamento da senda fluvial do río Arenteiro no Carballiño. Reforma de instalacións do campo municipal de Uceira. Plan de mellora do Auditorio Manuel María. Reforma da Plaza de Abastos. Mellora de firmes na área empresarial do Carballiño. Dinamización da Plaza Maior, Plan Urbe, penalización. Programa de Galicia Refuxio Climático. Viveiros de empresa, Augas de Galicia, obras de saneamento e abastecemento en diferentes rúas do Carballiño, Contacontos Biblioteca, Aprol Rural, que xa está concedido, promoción do uso da lingua galega, técnicos de orientación laboral, Escola de Música, Servicio de Vigilancia e Instalacións acuáticas, piscinas acuáticas, brigadas de incendios, del Brocesca, convenio da Consellería de Medio Rural. Estas son as que están solicitadas. Alguna está concedida e outras, pois, ainda non sabemos dela. Se nos dan todas, cousa que non creo, ojalá, pois, ao mellor temos que facer outra modificación de crédito para chegar a cubrir todas as necesidades do Concello, o que ten que poñer o Concello. E por eso, dígolle que non queríamos... Prefiero non decir hasta que nos dan a subvención, non decir vamos facer isto porque non depende de nós. Moitas gracias. Bueno, efectivamente, a modificación que se trae ven un pouco en liñas xerais porque a pesar de que hai unha estimación inicial, dende logo tamén unha vez que se aproba esta modificación xa podemos continuar cos expedientes e cos procedementos e podemos saber realmente ao solicitar os orzamentos os costes reais que van permitir incluso poder ampliar ao mellor se cabe, por exemplo, falando de mobiliario, dependendo de temos unha estimación de que podan valer as cousas que son necesarias, pero tamén se pode chegar máis alá, pois tamén se chegará. Dicir que se continúa co plan de melloras enerxéticas, como dicía antes Pepe, que falaba, por exemplo, do tema das farolas, etc. Tamén se continúa con melloras do plan de melloras do rural, tamén ca renovación de infraestructuras da zona urbana do Carballiño, como tamén podemos falar incluso por o topo da Fuchela, etc. Dicir tamén que cando falamos de que hai cartos, é certo de que a veces por parte da intervención é un pouco máis restrictivo en canto a contabilizar os ingresos, etc. Pero, de logo, o que si é certo é que nos últimos anos fomos capaces de anular
a débeda que tiña esta casa e incluso pois, en momentos de tensión, como pudo supoñer a época do COVID, ser capaces de crear un escudo de protección importante gracias a ese músculo que tiñamos no Concello. Dicir tamén que como Concelleiro de Cultura, que me preguntaba Sofía, aunque se o digo despois Adolfo di que traballamos en departamentos estancos, pero de todas formas vou aclarar, por exemplo, pois que vexan. Aquí se ve, hai unha partida que vai dedicada ás actividades de Nadal, actividades que foron demandadas dende logo pola veciñanza, tamén polos propios comerciantes, como tamén, por exemplo, se amplía a liña de competitivas, se vai ampliar este ano, que tamén é en consenso cas propias asociacións culturais, como tamén hai melloras no auditorio, que na actualidade se está a facer, como saben, se está a rematar o proxecto de renovación do radón, da eliminación do radón, como tamén se van levar a cabo outra serie de iniciativas para a mellora. Hai un problema pois, que se detecta que entra auga, é un edificio pois, tamén que pouco a pouco pois, estamos sendo capaces de adaptalo a unha modernidade e, dende logo, pois, así tamén é valorado tanto polos propios colectivos que fan uso como polas diferentes compañías e como isto por moitísimas cousas máis que nos próximos días, según se vayan pechando pois, os propios orzamentos e se vayan tamén, unha vez que se aproba a modificación de forma definitiva, e se irán presentando pois as melloras á veciñanza, entendendo de que todo o que ven aquí, pois dende logo é necesario, en moitos casos pois tamén é moi importante para poder continuar ca mellora do Carballiño, que dende logo penso que imos no bo camiño. Nada máis e moitas gracias. Votación da modificación de crédito. Votos en contra. Abstención. Votos a favor. Queda aprobada a modificación de crédito cos votos do Partido Socialista e do Partido Popular. Seguimos co pleno. Vamos ao punto expediente 5.413/2025 de moción do BNG para promover medidas para a conciliación familiar, personal e laboral. Ten a palabra a voceira do BNG, Sofía. Grazas. Ben, pois unha vez máis traemos a pleno o tema da conciliación da vida familiar, persoal e laboral no noso Concello, porque vemos que hai moito traballo todavía por facer. A conciliación da vida familiar, persoal e laboral é unha necesidade cada vez máis urxente para as familias do noso Concello. A realidade demostra que son moitas as dificultades coas que se atopan nais, pais, persoas coidadoras e traballadoras á hora de compatibilizar a súa vida cos coidados dos seus fillos e fillas ou das persoas maiores que teñen ao seu cargo. A escaseza de servizos públicos e de apoio neste eido no Carballiño dificulta a igualdade de oportunidades, perpetúa desigualdades de xénero e supón unha carga especialmente pesada para as mulleres que seguen asumindo maioritariamente a labor dos coidados, sempre recae nos nosos ombreiros. Resulta fundamental que desde o ámbito municipal se impulsen políticas activas de conciliación que favorezan o benestar das familias e das persoas e contribúan a unha sociedade máis xusta, equitativa e cohesionada. No Carballiño observamos carencias importantes nesta materia, como pode ser pois, a escola infantil a Galiña Azul, que seguimos agardando pola súa ampliación e non dá resposta á demanda real existente. Carecemos dun centro de día público para as persoas maiores que garanta unha atención digna e de proximidade. A mocidade non conta cun espazo propio onde desenvolver actividades de lecer. Levamos tempo reclamando a posta en marcha de todas estas medidas, tanto no ámbito local como ante a Xunta de Galiza como no Goberno do Estado, sen que ata de agora se producise ningún avance significativo. Estas demandas foron reiteradas en diferentes espazos e foros, mais a inacción dos gobernos responsables está a perpetuar unha situación de abandono, desigualdade e falta de oportunidades para a veciñanza do Carballiño. Consideramos que o Concello debe liderar unha estrategia integral de conciliación e, ao tempo, reclamar ás administracións competentes o investimento necesario para garantir servizos públicos que fagan posible a vida en igualdade con dereitos. Porque conciliar é un dereito, non é un privilexio, e os coidados, os nenos e nenas, os nosos maiores e a nosa mocidade deben ser unha prioridade real nas políticas públicas. Por todo isto, traemos unha serie de acordos que vou a detallar. Primeiro,
Pedimos que se elabore un plan municipal de conciliación coa participación cidadá que analice as necesidades reais da veciñanza e estableza medidas concretas para favorecer a conciliación da vida laboral, persoal e familiar. Pedimos que se amplíe e melloren os servizos municipais dirixidos tanto á infancia como á mocidade como aos nosos maiores, garantindo horarios flexibles e precios accesibles, evidentemente. Pedimos que se inste a Xunta de Galiza dunha vez por todas a que amplíe a escola infantil a Galiña Azul no Carballiño, incrementando o número de prazas públicas e os recursos dispoñibles para dar resposta á demanda crecente. Pedimos que se construa un centro de día público no Carballiño que permita atender aos nosos maiores con dignidade, sen ter que desplazarse fora. Pedimos que se impulse dunha vez por todas a construción dunha Casa da Xuventude que sexa un espazo público e seguro onde a nosa mocidade poida participar en actividades culturais, educativas, musicais, deportivas e de lecer acorde ás súas necesidades. Pedimos poñer en funcionamento a Oficina Municipal de Información Xuvenil como un espazo de referencia pois para ofrecer asesoramento, recursos, orientación e participación á mocidade do Carballiño. E, por último, consideramos que debemos constituir unha mesa local de conciliación con representación dos grupos políticos, das AMPAs, das asociacións sociais e veciñais, os colectivos feministas e xuvenís e para facer seguimento das propostas sobre todas estas medidas. Isto é unha moción en positivo, unha vez máis aportamos o noso grao de area para que as familias poidan ter unha mellor calidade de vida. Eu penso que todos os que estamos aquí sabemos o difícil, e sobre todo as mulleres, o difícil, ou por non decir imposible, que é conciliar. Porque tiramos de todos os recursos habidos e por haber e tiramos dese pilar fundamental que son os avós e as avoas, que se non chega a ser por eles, eu non sei o que pasaría neste país, e neste concello, evidentemente, que é o que nos toca que a administración máis cercana. Entón, penso que temos que traballar entre todos, pero xa de unha vez, porque non pode ser que cada certo tempo traigamos esta moción, a aprobemos por unanimidade, pero os resultados son insignificantes. Nada máis neste primeiro turno. Grazas. Vale, ten a palabra. Hola, bo día a todos. Bueno, pois a mí non me cabe dúbida sobre a necesidade desta moción unha e outra vez, non só sobre a conciliación cos nenos, está claro, tamén é increíble que non teñamos un centro de día que o teña Leiro e non o teñamos nós, co que eso cae nos ombros das familias, sobre todo das mulleres, é un peso moral, económico e psicolóxico importantísimo, pero, bueno, non sei se falar directamente da moción ou do que fai o Goberno, porque pareceme increíble, pareceme unha tomadura de pelo absoluta. Eu, Sofía, de verdad, plantearíame retirar a moción e volvela a traer a pleno, porque unha vez máis viñemos ás comisións a nada. É un desprezo o que fai o equipo de goberno, os órganos colexiados, a transparencia, os diálogos e a participación increíbles. Resulta que nos topamos nos decretos que hai unha resolución de contratación administrativa para o Día Familia e o Divertiño, para que se inicie outra vez unha contratación administrativa que se complete no mes de setembro e haxa unha nova empresa que o leve no mes de setembro. E eu pregúntome, por que non se falou isto nas comisións? A que veñen vostedes ás comisións? Donde está a documentación que unha vez que ven unha moción a pleno destas características non se trae documentación? Cales son os plegos? Que poñen os pregos? Que é o que van a sacar a concurso? Alguén o sabe? Falaron cos pais, tan siquera, en participación, xa que non queren falar ca oposición nin teñen respeto polos órganos colexiados, ou tampouco falaron cos pais porque o ano pasado tiveron unha trifulca con eles e xa non falan porque non se entenden, como pasa no conservatorio. É que non se entende para que sirven as comisións, entón. Pódenmo explicar? Non me extraña que non queiran ter comisións. Traen unha e outra vez temas a pleno que despois non
poñen a documentación sabendo que obligatoriamente e legalmente teñen que traer a documentación de todo o que se trae a pleno. Entón, estamos falando unha vez máis de conciliación, vostedes sacan unhos plegos e non sabemos de que estamos a falar. Que tipo de conciliación vai ser para o ano? Como foi este ano? Hubo excedencia? Hubo moita lista da garda? Como está? O divertiño está completo? Fai falta máis? Ou en xullo non chegan as plazas á lista da garda? Cantas plazas van a sacar aquí nos pregos? Como se vai a dar? O comedor do Bo Día Familia estaba a tope, vanse ofertar máis prazas? Deron algún tipo de explicación de como foi este ano e do que van a sacar nos pregos do ano que ven? Que fai falta conciliación, xo sabemos todos, eso sabémoslo todos. Traixemos aquí a oposición unha moción tras outra moción, tras outra moción, tras outra moción. A unhas votaron a favor e non fixeron nada, outras directamente votaron en contra. Pero eso non serve. Eso non serve. Porque nin participación que a xente, isto é o mismo co da liña de alta tensión. Sí, xa falamos con todos, pero información cero. Entonces, eu non sei a que vimos aquí. A tomarnos o pelo. Pretenden tomarnos o pelo unha e outra vez. Eu, sendo Sofía, dende logo, retiraba a moción e volvía a traer para o pleno siguiente e que nos puxeran toda a documentación aquí en riba da mesa a ver que plegos e que conciliación vai haber para o próximo curso. Nesta intervención nada máis. Vale, ten a palabra Diana, do Partido Popular. Ben, bos días a todos, moitas gracias. A importancia das medidas para a conciliación da vida laboral e persoal e familiar estamos, por suposto, completamente de acordo e comprometidos. A mí gustaríame nesta primeira intervención detallar un pouco máis a situación que temos e aclarar algunhas dúbidas que acaba de expoñer moi brevemente a compañeira e a ver, que nos dé un pouco unha información clara do que son os servizos que se poñen a disposición dos veciños e o número de plazas e como está. Así que é verdade que non contamos cunha casa de xuventude, é unha falta importante de espazos públicos o que impide que se poida levar a cabo e seguimos a traballar nese eido co tema da adquisición do edificio da Sindical, que solventaría moitos destes problemas, non só para a Casa da Xuventude, senón para ofrecer outros espacios que precisamos, pero son trámites que van lentos, e aínda que non contemos con este espazo, as medidas que se están a adoptar e as propostas que se están a sacar para a xuventude, co verán deportivo, o campamento de inglés, a carreira do pulpo, a apertura das piscinas ampliando considerablemente o período de apertura deste servizo. Nos estamos en contacto con todos os xóvenes que chegan ao Concello e teñen calquer tipo de solicitud, sexa de espacio, de colaboración do Concello para a realización de actividades, pois se dirixen ou a Concellería ou a outra, porque sí que é verdade que moitas veces, pois, se é un evento deportivo ou cultural ou unha reunión de xóvenes empresarios como imos a ter ahora o vindeiro día 1, pois cada área, dentro das súas posibilidades, atende e lle dá solución e apoio a estas asociacións. O Partido Popular contactou xa en dúas ocasións ca Consellería de Política Social e Igualdade para trasladar a necesidade e a importancia da construción dun centro de día no Carballiño. Non temos en firme un acordo, polo que de momento non podemos avanzar nada máis. Eu desexo de verdade que canto antes podamos traer unha boa nova para os veciños, pero o contacto hai, a necesidade foi trasladada en dúas ocasións e se está traballando nese sentido. Cas AMPAs, cas asociacións de veciños, temos contacto diario e, fai nada saliron as subvencións para AMPAs e chamaron directamente a cada unha delas para informalas, para aclarar a documentación, os proxectos que podían presentar, que as asociacións veciñais, cando saliron as axudas municipais, se fixo da mesma maneira. En canto ao Bo Día Familia, o Bo Día Familia ofertou no curso 24, 25, 60 prazas, o horario era de 7:30 da mañá ás 7 da tarde. Desas 60 plazas recibíronse 57 solicitudes.
Finalmente, utilizaron o servicio 46 usuarios, polo tanto, non se chegaron a cubrir o total das plazas ofertadas. Hai franxas horarias na que o servicio ten máis asistencia, como é a franxa horaria entre as 3 e as 5 da tarde, sendo a franxa das 6 ás 7 que se ampliou no curso pasado a franxa horaria de menor presenza de cativos, habendo 5 nesa franxa horaria. E, por exemplo, falábamos do servicio de comedor, pois deses 46 usuarios que fixeron uso do servicio do Bo Día Familia, fixeron uso do comedor 18. Almorzan un total de 5 nenos no servizo. Este é un informe, as cuotas e as modalidades pensamos que son uns precios bastante asequibles, ademais, atenden despois diferentes criterios de reducción de cuotas en función da renta ou outros baremos aos que se podan acoller as familias. Este é un informe da área de servicios sociais e de igualdade que se pide para ver cal é a situación dos servicios, se a oferta que se fai é suficiente para cubrir a demanda. O informe é do curso 2024-2025 en base a estes datos tamén entendo que non é necesario nestes momentos aumentar o número de plazas porque, repito, ofértanse 60 plazas nas cales o curso pasado hubo 46 usuarios. No Divertiño tamén contamos con 60 plazas neste ano 2025. A última semana de xuño e a primeira de setembro non se cubren a totalidade das plazas. No mes de xulio e agosto sí que é certo que se cubren as plazas e entraron, por favor, deixademe rematar e así deixo claro, da lista de espera que hubo nun principio únicamente quedaron excluídas 2 persoas en xulio, 2 usuarios, e 2 en agosto, por motivos de incumprimento de requisitos ou presentar a documentación fora de tempo. Dende o servicio consideran que non é necesario agora mesmo ampliar estas plazas, porque sí que é verdade que a lista de espera para este campamento servicio de conciliación de verán fai anos sí que me comentaban que había unhas listas da garda bastante amplias, pero que non é o caso agora mesmo. E con respecto á Galiña Azul... Sí que despois na segunda intervención, vale, que senón alogamos moito no pleno. Perdón. Nada. Ten a palabra Silvia como representante do Partido Socialista. Bueno, bos días a todas e a todos. Nos, dende o noso partido, estamos de acordo ca moción, completamente de acordo. Completamente, hai que puntualizar varias cousas, que temos. Está claro que a conciliación familiar cos nosos nenos, ca nosa mocidade, cos nosos maiores, é unha cousa primordial e nos, dentro do Concello, apostamos por eso. Sempre se apostou, ou polo menos dentro do noso partido. Xa digo, no tema da Galiña Azul, voume centrar un pouco, había que puntualizar. A Galiña Azul non fan falta plazas. A Galiña Azul fai 13 ou 14 anos, tiña 63 plazas, o cupo cuberto e lista da garda. A día de hoxe, este ano pasado, cubríronse 35 plazas. Cal é o problema? O problema é que hai que ampliar horarios. O problema non son as plazas, o problema é ampliar horarios. Naquel momento, o horario da Galiña Azul era de 8 da mañá a 8 da tarde, a día de hoxe é de 8 da mañá a 4 da tarde. Entón, poder non levar funcionarios. Evidentemente, un traballador normal da PE que traballa mañá a tarde, que ten que traballar un mañá ou pola tarde, ten que irse a garderías privadas, porque os horarios non son compatibles. Entón, aí sí deberíamos correxir a moción ou apuntillar, aunque ampliemos tamén plazas unha vez, pero primeiro hai que cubrir as que hai e a maneira será que os horarios sean uns horarios máis dignos, digamos, pos traballadores. En canto ao centro de día, completamente de acordo que necesitamos un centro de día, necesitamos locais. Evidentemente, o Concello está a asumir gastos que non lle competen ou que non lle deberán competir. Nos, no tema de axuda no fogar, estamos a aportar 600.000 euros, alrededor de 600.000 euros,
E, bueno, son competencias que as asumimos, evidentemente, por conciliación, para axudar as familias. Pero, bueno, son gastos que noutros concellos non se asumen e non son competencia nosa, aunque as asumimos. Son competencias tanto do Estado como da Xunta, realmente. Entonces, o Concello dá po que dá. Nos vimos de ampliar tamén o comedor, o xantar sobre rodas, as prazas, pero tamén dá po que dá. Non temos unha varita máxica para que veñan os cartos, e sí que é verdad que en outros lados teñen edificios multiusos, teñen unha casa da xuventude, e aquí non a temos. E entonces, bueno, desde aquí nos vamos a apoiar, xa adianto, vamos a apoiar a moción, e todo o que sea en beneficio para os nosos maiores, para a nosa xuventude e para os nosos nenos, aí estaremos para apoiar e colaborar. Nesta primeira intervención, nada máis. Ten a palabra Sofía, vocero do BNG. Grazas. Bueno, pois unha vez máis vemos como seguimos no mesmo punto. Hai pequenos avances, pequenas que para min é cubrir o expediente, bueno, decirlle a portavoz de Espazo Común que non vou a retirar a moción, e máis, paréceme que debería traer a todos os plenos esta moción, o que pasa que como só podemos presentar unha, pois temos que, a verdad, bueno, facer encaixe de bolillos para filtrar os temas. Vamos a ver, isto é fundamental. No Concello do Carballiño seguimos donde nos atopábamos. Escoitando as dúas portavoces do Partido Popular e do Partido Socialista, decirlle a Silvia que a moción, claro, abarca moito e na mellora dos servicios municipais dirixidos á infancia e tal, garantindo horarios flexibles. Sabemos por que se nos van os nenos do Carballiño para outros concellos donde si hai outros servicios de conciliación, porque o mellor, financianos, como son da mesma cor política, pois teñen unhas partidas orzamentarias máis importantes e non as teñen o Concello do Carballiño, por moito que aquí o Partido Popular diga que vai a traer montón e moreas. A ver, vamos a ver. Decía a portavoz do Partido Popular que hai falta de espazos públicos. Sí, sabémolo, e levámoslo repetido ano tras ano e día tras día. Están gobernando. Póñanos a disposición. E despois, o que vexo nas dúas intervencións é o seguinte. Partido Popular e Partido Socialista evidentemente non coinciden. Miren, o Partido Popular aposta pola sindical para un edificio multiusos, multifunción, para a xuventude, como que irades. O Partido Socialista aposta polo centro de saúde. E mentras unhos e outros, eu aposto por isto, ti apostas por aquelo, pasan os días, os nenos medran, e moitos que xa somos moi maiores e nunca dispuxemos dun espazo para a mocidade, para a xuventude, tan importante e tan necesario. Despois, con respecto ao bo día, familia, divertiño e demais, que só temos eso. Claro, van a sacar os pregos, pouca las gracias, teñen todo privatizado, só falta que tamén se olviden de sacar os concursos como fan en moitas ocasións. Moi ben, número de prazas, prezos, comedor, eu entendo que todo o mundo sabe a situación que temos no bo día familia, a legal, ilegal, chamadelle como que irades. O sea, o bo día familia, o servicio de comedor, teñeno contratado pola súa conta e risco as familias porque que non teñen outra alternativa, porque o Concello do Carballiño non lla dá. Porque o Concello do Carballiño ten o servicio nun espazo que non se pode utilizar. Pediríavos só 30 segundos. E despois, aquí volvemos á mesma problemática. Houve unha reunión cas familias donde o Partido Socialista propuxo unha ubicación que deixalo onde está e o Partido Popular propuxo leválo a Uceira. Hoxe realmente sinto que non estén aquí os dous representantes, que era o señor alcalde e a concelleira de Educación, que claro, a concelleira de Educación, menudo papelón, porque o señor alcalde ela dixo que iba a cambiar o servizo, as familias estaban en contra e o alcalde dixo de cambiar o servicio, nada, queda onde está. A pregunta que se fan as familias é a seguinte. Sofía, tes un minuto despois. No, solo remato.
O Partido Popular, cando lle entreguen o bastón de mando, vai a cambiar o servicio para a Uceira, porque as familias están totalmente en contra. Nada máis, grazas. Moitas gracias. Siguiente. Vale. Espacio común. Bueno, vin que explicacións ao final, ningunha documentación menos. Por eso, Sofía, me refería ao da retirada, non era un feito de que non fora importante. Desde logo, esta moción debería vir machacarse unha e outra vez porque é certo, pero a falta de respeto que ten o equipo de goberno por este tema e non traer nin a documentación, ni siquiera explicar aquí, porque explicou o que se fixo Diana neste ano, pero non explicou para nada que é o que se vai a levar los pliegos. Nós non o sabemos, as familias non o saben. Vale, pois quedamos todos sin saber nada. Moi ben, para eso están as comisións informativas, que creo que se olvidan de que son informativas. Decía Sofía que, por suposto que van a levar os plegos, só faltaría que se olvidasen. Home, pois deberonse olvidar, porque van de urxencia. Aquí nos decretos, precisamente, pon tipo de tramitación urgente. Aquí, como sempre, vamos tarde, mal e nunca, urgente. Bueno, bien. Sabendo que é unha cousa que hai que sacar consecutivamente cada vez que se acaba, pois urgente. E despois falaba Silvia que, por suposto, na Galiña Azul que hai que ampliar horarios para que sean dignos polas familias. Igual que pasa en outros concellos que lle fan esa conciliación dende colexios que lle ofertan un amplio horario e entonces acuden ali. Porque todos sabemos que moitos nenos van ao colexio a Boborás, ao Irixo, a San Amaro ou a Maside incluso, por a conciliación que teñen. Evidentemente, hai que ofertar uns horarios dignos. Cando, sin embargo, no PP din que, bueno, que os horarios do bo día de familia xa chegan ben. Pois, ao millor, os horarios do bo día de familia chegan ben porque a oferta non é igual a de outros concellos. Porque non é gratuita, porque non teñen os mesmos horarios, porque non teñen a mesma oferta de conciliación. Pero, claro, isto é cuestión de prioridades, Silvia. Non é que non chegue o Concello para todo, é cuestión de prioridades. Porque recordo ano pasado decir o portavoz do Partido Socialista que con 28.000 euros chegaba de sobra para cubrir o que pagan os pais. Pois, en vez de gastar 21.000 euros en flores, poñen 21.000 euros no Bo Día Familia e van gratis. E igualamos as condicións de Boborás ou de Irixo ou de outros sitios. Gratuidade e amplitud de horarios. Pero isto non é. Acaba de relatar o alcalde hoxe aquí, Pepe, un montón de subvencións que se lle levan á Xunta. Un montón de subvencións no que non se fala para nada dun centro de día, nin de nada de conciliación. Absolutamente nada. Entonces, están claras as prioridades. Para este goberno, a conciliación e as persoas maiores e os nenos non son unha prioridade. Tampouco se leva nada para a Casa de Xuventude, que dixo Elvira no seu momento que isto da sindical o arreglaba ela nun plis-plas cando estaba na oposición, pero parece que non é o mismo estar na oposición que estar gobernando. Enseguida dixo ela, no, isto se arregla enseguida porque yo ya tengo papeles, eu xa mirei, eu xa fixen, eu xa acontecín, pero ahora de eso non sabemos absolutamente nada e xa levamos un ano. Entonces, isto non é cuestión de cartos. No Concello non é que non sea capaz de abarcar todo, é que é cuestión de prioridades e vostedes non teñen esa prioridade. Gracias. Tenga a palabra Diana. Ben, vou a rematar ca exposición que estaba facendo e me gustaría comentar que o tema da Galiña Azul, efectivamente, dende o ano 2023-24, dende ese curso, que contaba con 42 usuarios, ao pasado curso 24-25 baixaron a 36 e agora mesmo hai solicitudes por un número de 27 plazas. O horario debería ser máis amplio, por suposto que sí, pero sí que é verdade que hoxe en Galicia todas as escolas infantís son gratuitas. Hoxe moita xente que non topa un servicio amplo na Galiña Azul por horario ou porque lle necesita máis horas pola tarde, pode acudir a calquera outra escola infantil privada, porque a educación infantil en Galicia de 0 a 3 anos é gratuita, sexa un servizo público ou privado.
Entón, non se van os rapaces a outros concellos, o mellor é que se van a outros centros, como pode ser a conciliación que ofrece o colexio do Viladorenteiro, que todos conocemos, ten un horario moi amplio, e ali hai cada vez máis matriculacións. E é que máis, é que os rapaces que se van a Boborás, é que tamén penso que transmitir esta idea de que todo é un desastre e a xente se vai para ir a Boborás ao colexio e facer uso dos servicios de conciliación ten que estar vostede empadroado en Boborás. Sí, é que non deberían decir que pasa, que de repente a xente escapa, vai ao bo día a Boborás e despois ven aquí a colexio, ou hai que estar empadroados cando vostede solicita plaza nun colexio, nun centro escolar, ten que estar empadroado no municipio. Bueno, entón, eu non trato, por suposto, estamos a favor da moción, a favor da conciliación, a favor de remar. A min, o que non me gusta é este clima e que tentan transmitir esta idea de que todo é un desastre e que a xente escapa porque non hai plazas, non? O que escapa será por outros motivos e eu non me vou ir do Carballiño tendo plazas no Bo Día Familia empadroarme a outro municipio para facer uso dun servicio noutro municipio cando aquí o teño, porque aquí hai escolas infantís as que un se pode adherir sen o horario da Galiña Azul, que efectivamente hai que ampliálo, pero sendo necesario e unha familia non lle cubre ese horario, pode acudir a calquer outro centro de 0 a 3 anos porque é gratuito. E somos a primeira comunidade autónoma que ten este servicio gratuito de conciliación de 0 a 3 anos. E Elvira non dixo que iba de un día para outro solucionar o tema da sindical. Elvira sí que trouxo unha serie de pasos a dar e iniciar ese trámite como se fixo. Pero iso vai lento, ojalá mañá o Ministerio dixera, veña, moi ben, xa chegamos a un acordo. E se eu aposto por o sindical e o compañeiro polo centro de día, bueno, podemos ter diferentes opcións. Despois, unha vez que eses espacios estén disponibles, é cando hai que consensuar o seu uso en consenso con os grupos, con as asociacións e tal, pero eu podo ter unha idea e Diego outra, e penso que eso non implica que despois non podamos traballar xuntos, e que teñen unha gana de lle dar a volta a todo e crear un conflito por todo que a veces é desesperante incluso apoiar unha moción como apoiamos firmemente e nos comprometemos e estamos totalmente de acordo, por suposto, nada máis. Ten a palabra Silvia polo PSOE. Bueno, pois nada, eu simplemente recalcar un pouco nos puntos que, bueno, que estamos de acordo, que vamos a votar a favor, que eu penso que estamos todos de acordo na conciliación. Recordar o temas que na Galiña Azul sí que fai falta ampliar horarios, porque aínda que haxa convenio con outras garderías da Xunta, si é verdade, son gratuitas, pero a hora da comida é onde lle meten o pau as privadas, e é verdad porque o sei. Entonces, cando na Galiña Azul, pois realmente se paga en función dos beneficios que teñas e da renta que teñas, entonces incluindo a comida. Entonces, bueno, eu solicitaría eso, ampliar horarios, sobre todo neste momento plazas, evidentemente, se hai para 63 e só hai 35, pois, bueno, sí que se cubren, que as amplíen, evidentemente, pero, bueno, é máis importante que ampliaran horarios. No que respecta ao centro de día público, completamente de acordo de que necesitamos un centro de día para atender os nosos maiores. Nos atendemos dende servicios sociais a 100 e oxalá, a veces pasámonos dos 100, poidéramos atender a 200. Todos sabemos o peso que conleva as familias eso, sobre todo, como diste, as mulleres, e, bueno, eu como muller e como persoa que teño persoas maiores na casa que tuven que atender e que teño que atender, pois oxalá o tuveramos e nos construíran un centro de día e o pudéramos xestionar como hai en outros lugares. A Casa da Xuventude, a verdade é que faltanos local. Local estamos, o que decía un pouco, buscamos ubicación, pero eso vai a longo plazo. Igual non será máis fácil que nos construíran un local novo, pero, bueno, para todo tamén, non sei, se pedimos un centro de día público, eu penso que é máis importante, como decía Érica, prioridades.
E entonces a nosa mocidade si é importante, pero ten actividades, pero os nosos maiores, sobre todo con problemas de mobilidade, con problemas que acarreamos, as familias acarrean esas funcións, pois necesitamos un centro de día. E no Bo Día Familia tamén, os nenos hai moitos que pagan, tamén vai en función da renda. E hai moitos que non pagan prácticamente nada, pagan moi pouquiño. E quedou ubicado ao final nesa zona, así que houve reunións coas AMPAs, e era para leválo ao colexio e para que estuvera ali, houbera conciliación, pero os pais non quixeron. Hai que recordalo. Que nós tuvemos reunións, estando eu en educación no AMPA na Uceira, para que se fixera ali, para que houbera conciliación na Uceira, como pode haber en Boborás ou como pode haber en Masida ou noutros colexios, e os pais non quixeron que se levaran para ali o Bo Día Familia. E que houbera, entonces, un pouco, nada, simplemente decir que vamos a apoiar esa moción, nada máis. Para rematar, ten a palabra Sofía. Grazas. Ben, mirade, nos apostamos polo público. Eso de encher de cartos a privada que funcione como lle dé a gana. Nos apostamos polo público. Non é un servicio máis, é un negocio, cuidado, vexo que non tendes as cousas claras. Agradecer o apoio da moción, pero mirade, o Partido Popular apoia a moción de cara á galería, porque decías na primeira intervención que vos falades ca Consellería e todavía non sabedes que vos van a decir mirade, o Bloque tamén fala no Parlamento e tamén presentamos enmendas aos orzamentos e din que non van facer ningún centro de día no Carballiño, nin van facer unha casa da xuventude, nin van facer nada a día de hoxe, nin este ano nos orzamentos. Entonces, non engañedes a cidadanía. Non, podedes votar a favor, en contra ou bailar a llenca. Entón, isto é moi importante, é fundamental para as familias. E o número de plazas, os servicios que se dé. Sabes o que é desesperante, Diana? Ter un maior na casa e non ter onde levalo. Que unha persoa maior este sola na súa casa e non teña onde ir. Eso sí que é desesperante, non a moción do Bloque para o PP. Ai, por favor. Sofía. Eso sí que é desesperante. E ter nenos e nenas e non ter o servicio completo. Porque hasta as 4 da tarde, o que traballa hasta as 10 da noite, que fai cos rapaces? Tíraos á basura. Non, as mulleres sacrifican e estamos como estamos. Sofía, por favor. Nada máis, moitas grazas. Gracias. Votación da moción do Bloque sobre a conciliación. Votos a favor. Unanimidade. Queda aprobada a moción do BNG sobre a conciliación. Vamos ao seguinte punto, que o expediente 5.411-2025, moción de espacio común para a elaboración dun código ético e de conducta no Concello de Carballiño. Ten a palabra Fran. Pois moitas gracias e moi bo día. A moción titulada para elaborar un código ético e de conducta no Concello de Carballiño, o que pide e o que se vai votar é o seguinte: que se convoque unha xuntanza de todos os grupos desta corporación e se comece a traballar na elaboración dun código ético e de conducta para o Concello do Carballiño. Ben, eu creo que toca xustificar, ben expresado na moción, pois, diferentes feitos que nos levan a pedir a plantexar esta petición, e a feitos vou ir eu, é dicir, a feitos concretos. Vimos recentemente como se produciu un conflito de intereses dun membro dunha mesa de contratación dun contrato nada menos do ciclo integral da auga por en torno a uns 60 millóns de euros. Solucionouse ao final dunha maneira que presentou a dimisión aludindo a que se puña en cuestión a súa honorabilidade, algo que nunca se puxo. Pero a cuestión é dicir, formularon el e o resto de membros, non o sabemos, desa mesa de contratación o DACI pertinente, a declaración de ausencia de conflitos de intereses, porque deso falamos cando falamos de ética. É dicir, por non falar tamén do outro feito concreto, é dicir, a día de hoxe
non recibimos nin nós, nin o resto, nin nós refirma toda a corporación, bueno, salvo ustedes que seguramente o saberán, pero o resto da cidadanía de Carballiño os pormenores do seu pacto de goberno, algo que nos afecta a todos. Por non saber, non sabemos tampouco se no Concello se recibiu a expulsión, ou foi notificado da expulsión do alcalde por parte do grupo municipal, do partido municipal no que se presentou. Por non falar tamén de algo que ainda fixeron hai pouco, está hai uns días, a presentación do cartaz da Festa do Pulpo, no que só constaba o grupo de goberno. É dicir, pasa tamén co resto das visitas municipais, institucionais, perdón, que veñen a este Concello, no que a oposición non é avisada. É dicir, non sei, creo que confunden vostedes o gobernar, que teñen a función de gobernar este Concello, coa propiedade. É dicir, vostedes non son propietarios deste Concello. Entonces, polo tanto, é dicir, que lles costa convidar a nós que somos representantes tamén da veciñanza, igual que son vostedes? Por non falar de outra cuestión que tamén englobaría estes principios éticos, acceso á documentación. Canto tempo, anos, levamos agardando por recibir unha documentación do asilo? Por non falar de algo que, indo xa algo recente, vímoslo neste mesmo pleno, é dicir, a modificación orzamentaria. Claro que é un instrumento previsto na norma, como non pode ser de outra maneira, porque o orzamento é un documento vivo. Pero non deixa de ser unha práctica trileira que, aprobando o presuposto apenas hai uns meses, se trae unha modificación por esa entidade de gasto corrente, é dicir, de gasto perfectamente previsible, iso que nos leva a que a práctica orzamentaria deixa moito que desexar e é utilizada dun xeito falaz e trileiro. Habería máis, outros veñen relatados no texto da moción, todo iso a nos lévanos a pedir, a xustificar a necesidade de aprobar este Código Ético e de Conducta deste Concello. Moitas gracias. Vale, ten a palabra a Sofía. Grazas. Ben, bueno, vamos a ver. Que todos pedimos transparencia, ética, honradez, bueno, todo o que se presupón que temos que ter os políticos. Eu non coñecía o suceso da Deputación, entereime pola moción de Espazo Común, e entonces, claro, fun ver o pleno da Deputación. Eu agardo que hoxe aquí o Partido Socialista e o Partido Popular respondan o que responderon na Deputación, igual que o Bloque e demais. Vamos a ver. É difícil o momento que estamos vivindo na política porque hai determinados partidos políticos que lles interesa que a veciñanza se crea que todos os políticos somos iguales. E non é certo. Non é certo. Que en todos os partidos políticos hai corrupción. E non é certo. Porque non é certo, porque hai organizacións políticas onde demostramos que non vimos a política a roubar. Nestos momentos, o Partido Socialista e o Partido Popular estálle dicindo á cidadanía que teñen que escoller entre os corruptos cutres do PSOE e os corruptos premium do Partido Popular. Claro, a ver, eso é, según vostedes, a alternativa que ten a veciñanza. E eu dende aquí o que lle quero trasladar é que hai vida máis alá desas dúas organizacións que alternan o poder e fan, bueno, determinados membros fan determinadas cousas. Ben, claro, eu non entendo ben isto, o seguinte. O PSOE levou á Diputación o cumplimento dun código ético e de conducta, atención, por favor, redactado no 2012 por Baltar, proposto por Baltar. Ollo o dato. Código ético e de conducta de Xosé Manuel Baltar e da Deputación Provincial de Ourense. Entón, claro, eu, a ver,
ahora deixando a ironía e deixando o mal momento que estamos pasando, penso que hai mecanismos suficientes de control para que todos cumplamos ca normativa vixente, para que todos traigamos da nosa casa a ética, a honradez, a transparencia, a boa conducta, porque claro, se nos temos que sentar a redactar algo que realmente non sei ben o que, porque aquí hai un montón de leis que obligan a que se facilita a información, pedimos información por activa e por pasiva e non se nos responde, pedimos transparencia e non se nos facilita, pedimos un comportamento exemplar, cara a veciñanza do Carballiño, que se lle traslade todo aquelo que, para exemplo, os rogos e preguntas molestan, por exemplo, oi que pesados sodes. E simplemente trasladar o que nos traslada a veciñanza o pleno, que para eso nos elexiu. Entón, claro, si analizamos todo isto, eu penso que non hai necesidade de elaborar ahora algo que sabemos perfectamente que non se vai a cumplir. Entón, remato xa, que se me acaba o tempo, como empezaba ao principio. Quero ver a exposición do Partido Popular e a exposición do Partido Socialista, porque no pleno da Diputación, según eles, encenderon o ventilador en modo 1, que se chegan a encender o ventilador a tope, mi madriña o que sería aquelo. Vamos a ver como se comportan hoxe no Concello do Carballiño. Nada máis. Actúo agora como voceiro do Partido Popular. Eu non vin o pleno da Diputación, non é unha cousa que sinto, ao mellor teño que velos, pero non teño tempo para ver os plenos da Diputación. Non podo sacar máis tempo da miña vida para estas cousas. Dende o noso grupo aquí do Concello do Carballiño, que represento, pois estamos a favor dos códigos de conduta e códigos éticos, promover o respeto e a igualdade parece-nos moi importante. Cando falamos de código ético, conxunto de principios, normas e valores que orientan a conduta das persoas dentro dunha organización. Temos o RON, que nos axuda con as leis, e os regulamentos que regulan estas actuacións. Pedimos responsabilidade, educación e compromiso co ben común. O que non pode ser que Espacio Común nos veña, despois do pleno anterior, do pleno extraordinario, que foi un circo mediático, e que a min, a verdad, pareceme... Non me gustou nada. O sea, a min como político vir un pleno destos, o mellor a outra xente gustalle porque está na súa salsa. Pero a min non. A verdad que pareceme mentira que me pidan un código ético despois do penoso, da pena que dimos o anterior pleno extraordinario. Eu, polo menos, na miña parte, dixen, Dios, que espectáculo damos á veciñanza do Carballiño. Bueno, pois esperando que isto valga para algo, o que piden do código que se aplique para todos, respeto mutuo e igualdade. É o que pedimos, estamos totalmente de acordo que haxa ese respeto entre todos e que se faga efectivo. Moitas gracias. Deixo a palabra ao voceiro do PSOE. Ben, pois nada, vamos ir aclarando varias cousiñas. En primeiro lugar, dicir que, efectivamente, aí, no anterior pleno da Diputación de Ourense, se presentou unha moción por parte do Partido Socialista para que se renovase o Comité de Ética que está dentro do Código de Ética aprobado da Diputación Provincial de Ourense. Ao pouco de aprobarse, hai 10 anos, pois dimitiu, entón nos propuxemos que se renovara. Como os grupos dixeron que non era necesario e tal, nós o que propoñíamos era ou que se renovaba ou que se eliminara, porque non podía estar, obviamente, un organismo baleiro. E foi o que se fixo naquele momento. Respecto ao que se falamos aquí ao Carballiño, que é o que nos interesa, quero puntualizar varias cousas. O que dixo Fran, respecto ao conflito de intereses da persona que viña a formar parte da mesa de contratación. Quero dicir, non había conflito de intereses. O que fixo esa persona foi retirarse porque entendía que estaba sendo
usado para contaminar o ambiente da mesa de contratación. E foi o que decidiu, que é un gran profesional e, dende logo, a nós nos hubiera gustado que hubiera continuado, pero, dende logo, non había ningún conflito. Para haber un conflito, ten que haber unha declaración de conflito de interés, e non houve. Despois di que vostede non se invitou á presentación do cartel, outra cousa que é falso. Sí que se invitou, teñen vostedes un correo electrónico enviado para a comunicación. Pregunte yo a Érica, que está sentada ao seu lado. Sí. A nós dinos turismo, que se... Área de turismo. Bueno, en todo caso, vamos continuar. Despois, calquer cousa, fala Manolo con vostedes e non hai ningún problema. E despois, outra cuestión máis, que vostedes siguen, que o alcalde está expulsado, o alcalde non está expulsado, por eso non hai ningún tipo de documento que diga que está expulsado. O único que hai que está suspendido, pero xa se falou por activa ou por pasiva, e vostedes siguen na mesma. Respecto ao tema de que vostedes propoñen de crear en Carballiño un código ético. Eu penso que vostedes son os menos indicados para falar de código ético. Despois, efectivamente, do que levamos visto nos últimos anos, onde, dende logo, pois, a falta de respeto continuada, o insulto, os memes, incluso, podemos nos últimos anos ver como desde Espazo Común se distribuían memes onde estábamos representados pois concelleiros ou alcalde, incluso con nosas propias familias neles. Ver o do outro día tamén, onde se mentiu e se falou dunha situación da miña familia que para nada foi certa, para nada. E máis, compañeros do Espazo Común, moita xente que está no seu entorno xe lles digo que non lles gustou para nada. Para min, personalmente, foi un momento bochornoso por estar nun espacio público que a xente tuvera que escoitar, aparte dunha mentira, tuvera que escoitar unha forma de facer política que nós non compartimos. Entón, visto que a súa ética non ten nada que ver ca nosa, nós non estamos de acordo en participar co seu circo. Se vostedes queren seguir así facendo este tipo de política, pois, dende logo, é unha cuestión particular súa. Nós non compartimos, xa dixen outro día, ademais, que o principio para chegar a acordos en política é o respeto, e, dende logo, se algo vostedes carecen, é de respeto. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra Fran. Moi ben, bueno, pois por partes, dado o pouco tempo que teño, vou apurar todo o posible. Vamos a ver, Sofía, Pepe, Diego, queixadevos da falta de ética e non apoiades a necesidade dun código ético. Eso é un oximorón. Vamos, é difícil de entender. É dicir, falta de ética por todos lados e non é necesario un código ético. Razón de máis para telo e para apoialo. Ollo, ética non ao gusto de cada quen, señor alcalde en funcións, porque se vamos por gustos, a min tampouco me gusta que usted non se prepara as intervencións nos plenos, porque vemos unha tras outra, é ético, é responsable. O mínimo dos que viñamos aquí é prepararnos os temas e saber do que falamos. É dicir, home, se falamos de gustos, pero é que ética precisamente non son gustos personales, é chegar a acordos do que se entende por bo e malo no espacio público, ética pública, non da ética privada de cada quen, é do que nós propoñemos. Visto é que, para que non quede no aire, isto ten que ir, o código ético ten que levar infraccións e sancións, porque senón é un brinde ao sol, efectivamente. Señor Fernández, bueno, ético, fala vostede tamén dos gustos e da súa visión de ética. Eu tamén lle podo falar que a mí non me parece ético soster unhas cousas na Diputación e aquí as contrarias. Iso lévase mal coa ética. Lévase mal coa ética tamén, pois falar de antitransfuguismo, condenar o antitransfuguismo noutros lados, pero no Carballiño non. É dicir, a ética casa mal con eso. Home, que a mí me diga vostede que é ético formar parte do Consello de Administración dunha empresa e participar nun órgano de contratación con decisión, tomando decisións no que participa esa mesma empresa, home, ético, coincidirá comigo que non o é. E iso non é poñer en dúbida a profesionalidade, que pode ser un magnífico profesional no seu. Pero, home, conflito de intereses aquí e na Cochinchina.
É certo que hai normativa, hai unha propia lei de transparencia do goberno a nivel estatal, hai outra galega. É certo que tamén no propio TREBET, no Estatuto Básico do Empregado Público, tamén se regulan normas éticas e de conduta. É certo que Carballiño ten un regulamento orgánico. Segundo esa tesis que vostedes defenden, pois, coa lei de bases abondaría o co regulamento, non sería necesario un regulamento orgánico. Pero por que nós entendemos que é necesario un código ético? Primeiro, vostedes mesmos xa justifican a súa necesidade coas súas intervencións. E segundo, o código ético o que trataría o que intentaría sistematizar e ordenar, completar lagoas e normativas e, sobre todo, avanzar en medidas de control de goberno, de transparencia. Eu entendo que ao que goberna non lle gusta que lle controlen, pero unha sociedade democrática avanzada establece medidas de control do goberno. E é do que se trata. Moitas gracias. Sofía. Bueno, non me vou a estender neste segundo turno de intervención porque creo que xa está claro. Hai normativa suficiente tanto a nivel local, autonómico, estatal e europeo que regula o funcionamento das administracións e dos cargos públicos, o que hai que cumplila. E, como decía ao principio, a honradez, a transparencia, a vocación de servicio público, o non roubar, o defender os intereses da veciñanza do Carballiño, eso temos que traer todos da casa dende o minuto 1. E, repito, non todos os políticos somos iguales, nin estamos en política polo mesmo. Remato dicindo que decían que o pleno pasado fixemos o ridículo. Falen por vostedes. Eu aquí non fixen ningún ridículo, sino que o único que viñen aquí foi a trasladar as preguntas da veciñanza do Carballiño e as inquedanzas, cousa que o equipo de goberno non respostou. Eu viñen a un pleno, ao Concello, non viñen a un circo e non todos os políticos somos iguales. Nada máis e moitas grazas. Perdón, estou de acordo con Sofía que non todos os políticos somos iguais, pero buscamos o que é responsabilidade, integridade, respeto, compromiso e solidaridade entre todos para poder facer un pleno o mellor posible dentro das nosas ideas, poder defender cada unha as súas ideas dende o respeto. É fundamental. Por iso pido a todos os grupos, sin facer ninguna excepción, que cumplamos o RON, as leis e regulamentos. Non vamos a apoiar tampouco isto que se nos presenta porque vemos que hai suficiente legislación e está todo regulado para... Hai que facer que se cumpra o que pedimos eso. Sobre todo os plenos, cada un das súas ideas que non temos por que chegar a acordos, como dice Fran. Un código non é para chegar a acordos. Un código, o sea, é para facer unha forma de traballar, pero pode haber discrepancias, non ten por que chegar a un acordo sempre. As discrepancias desde o respeto mutuo entre todos e intentar traballar para o Carballiño. Moitas gracias. Nada, nós xa explicamos por que votamos en contra, xa explicamos a nosa postura, xa explicamos a nosa visión do que é ética e o respeto e, polo tanto, nada máis. Por último, ten a palabra Fran para acabar. Bueno, pois é unha pena que tan boas palabras, tan éticas, por certo, señor Fernández, non é ético atribuir a outros o que non fan, é dicir, non foi Espazo Común quen denunciou a Bove por corrupto, foi unha denuncia do PSOE no seu tempo. Non somos nós quen o alcalde está expulsado, é o propio PSOE, así que non diga que o dicimos nós. Porque non todos somos iguais, parafraseando a Ábalos, que tamén decía que non todos éramos iguales, por nós tampouco somos todos iguales. Pois digo, e remato, é unha mágoa que non pasen das palabras aos feitos, porque tan boas palabras e tan éticas, plásmenas en negro sobre blanco, plásmenas nun código ético. Existe normativa, sí. Lei de Transparencia do ano 2013 xa se quedou curta no seu momento e está completamente sobrepasada. É dicir, por haber normativa, xa digo, coa Constitución abondaría, e, sin embargo, e coa lei de bases, e con toda a normativa de réxime local, e, sin embargo, este Concello dotouse dun regulamento orgánico. Por qué?
porque completa, vai máis alá e atende ás singularidades do Concello. É dicir, non vexo problema que vostedes non actúen éticamente e non contradigan esas palabras cos feitos. Moitas gracias. Votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Queda denegada. Votos a favor Espacio Común. Abstención o Bloque. En contra PP e PSOE. Seguimos co pleno co expediente 5.412/2025, moción de ESCO para pedir o cesamento da violencia en Gaza. Ten a palabra o voceiro do Espacio Común. Bo día de novo. Nós xeralmente non adoitamos traer mocións que excedan o ámbito puramente municipal, non? Intentamos centrarnos nos problemas do día a día do Carballiño, que son moitos e moi importantes. Pero, bueno, despois de escoitar a moitos veciños, trasladarnos a súa preocupación polas cousas que se están vendo, decidímonos a traer unha proposta para que o Concello do Carballiño de alguma maneira fixe postura e tente predicar co exemplo, solicitando que cese inmediatamente a violencia en Gaza. Estamos vendo imaxes terroríficas, estamos vivindo unha situación que debería facernos pensar a todos como seres humanos, independentemente de que sexamos do Carballiño ou de calquer outro recuncho. Teño o convencemento de que, bueno, pois por moi pequeniña que sexa a nosa aportación como corporación a esta cuestión, debemos facelo e debemos deixar claro que non estamos a favor da violencia. Podemos entrar nun debate sobre moitísimos outros conflictos bélicos que hai polo mundo adiante. Evidentemente, eu persoalmente estou absolutamente en contra de calquera. O rexeitamento á violencia debe ser firme en calquera das súas formas. Habría que entrar aquí nun debate filosófico, político, religioso moi fondo para ver cales son as causas de cada unha delas, pero o que se está dando últimamente en Palestina eu creo que traspasa todos os límites e lembra imaxes que vimos nos anos 40 do século pasado que agora nos fan a pensar onde estaban os organismos internacionais, onde estaba o resto da humanidade cando esa xente estaba sufrindo o que estaba sufrindo. Temos que intentar por todos os medios non ter esa sensación ou que os nosos descendentes non teñan esa mesma sensación dentro de uns anos e temos que exixir dende aquí, e como di a propia moción, que se dé traslado a outras administracións. En moitas xa se tomaron acordos deste tipo e xa houve propostas deste tipo, pero creemos que nós non podemos permanecer alleos. Insisto, non vou enredar moito máis porque o tema, por desgracia, insisto, daría para un debate moi profundo, pero a nosa petición é clara e firme, que o Concello do Carballiño demande por todos os medios ao seu alcance o cese da violencia na franxa de Gaza, nada máis. Vale, tengas palabra, Sofía. Ben, bueno, o que está acontecendo en Palestina é un xenocidio, non? E entón, dende o BNG, pois vemos con grande preocupación a grave situación que se está vivindo e creemos que compartimos estes sentimentos que a maioría da veciñanza, sendo o Concello a institución máis próxima ao sentir da cidadanía, consideramos pois imprescindible que o noso Concello faga súa esta preocupación e as demandas do sentir popular e denuncie a grave vulneración do dereito internacional e os crimes de guerra que día a día e ano tras ano está a cometer o Estado de Israel. O pobo palestino pois está a sufrir unha agresión brutal e inhumana, pero non só dende o 7 de outubro, sino dende hai máis de 76 anos. O Estado de Israel leva décadas de ocupación ilegal dos territorios palestinos e utiliza a forza militar e a violencia para impor a súa presenza e manter un réxime de apartheid na Palestina. Os terribles ataques e os bombardeos en Gaza o que deixan son miles de vítimas mortais, milleiros de persoas desaparecidas e feridas que non teñen nin tan siquera a posibilidade de atención médica.
unhas cifras terribles que aumentan co paso dos días. Por si isto fora pouco, pois hai que sumarlle pois o bloqueo da axuda humanitaria para que esta poboación, como xa non ten pouco con cas bombas, pois que morra tamén de fame, non? Entón, esta barbarie contra o pobo de Gaza, contra os nenos e nenas, as mulleres, os anciáns, os homes civís, todos eles pois son castigados colectivamente por nacer e por vivir en Gaza, algo que non depende deles, non? E este xenocidio está acontecendo diante de todos nós e non podemos nin debemos pois mirar para outro lado. A posición do BNG é moi clara e sempre o foi. Apostamos pola vía pacífica, pola diplomacia e polo diálogo sempre na resolución dos conflitos internacionais. Nós traballamos e traballaremos sempre pola paz. Para nós, máis gasto militar non é máis seguridade, senón todo o contrario. O que é máis violencia, é máis mortes e máis desgracia. A impunidade de Israel ten que rematar e para eso temos que plantarlle cara a todos aqueles que o apoian. E todos temos que reaccionar e denunciar este xenocidio e, bueno, estando de acordo, por suposto, cos acordos da mocións que pide que o cese da violencia en Gaza, nos pensamos que, bueno, é moi importante engadir unha serie de acordos e os propoñentes da moción teñen a ben e que vou a pasar a ler. Condenar e rexeitar as accións militares do Estado de Israel, tanto na faixa de Gaza como no resto de territorios palestinos, o que supón unha grave violación do dereito internacional e solicitar a detención inmediata das agresións e a total retirada das tropas de ocupación e das colonias ilegais na Palestina. Amosar o respeto pleno ao dereito da soberanía de Palestina e da súa integridade territorial, manifestar a total solidaridade do Concello do Carballiño co pobo de Palestina, lamentando a pérdida de milleiros de vidas e transmitir o profundo pesar polo padecemento da súa poboación, instar a Unión Europea a dar a apoio humanitario necesario ao pobo palestino, así como a intensificación da axuda humanitaria e de emerxencia, instar a Unión Europea, o Estado español ou o Goberno da Xunta de Galiza a coordinarse para acoller nas mellores condicións as persoas refuxiadas e a comprometerse coa atención sociosanitaria das crianzas palestinas en grave situación de vulnerabilidade e a ruptura de relacións diplomáticas e de acordos académicos e comerciais co Estado de Israel. Solicitar á Unión Europea un maior esforzo para impulsar unha desescalada da ocupación e da violencia a través das relacións diplomáticas e do resto do dereito internacional, instar o Goberno municipal a comprometerse a non acoller ningún evento de carácter deportivo, cultural ou doutra índole con asociacións ou organizacións sionistas adheríndose á convocatoria de boicote económico a Israel e comprometéndose a non mercar produtos de orixe israelí nin realizar contratacións con empresas do Estado sionista. E, por último, a Corporación Municipal do Concello do Carballiño recoñece o Estado palestino co seu territorio íntegro entre o río Xordán e o mar Mediterráneo. Nada máis e moitas grazas. Ten a palabra Elvira, polo Partido Popular. Bos días a todos e todas. Desde o Partido Popular de Carballiño queremos decir que estamos de acordo ca moción con estos dous puntos que se piden. Simplemente facer unha mera indicación definindo a guerra como uns conflitos que alcanzan lo menos 1.000 mortes nun ano. Isto está a subir considerablemente e os números a día de hoxe dan que hai un aumento do 97% de conflitos bélicos. Isto supón máis dun 400% na década do 2000. Quizáis a guerra máis rechamante agora sea a Franxa de Gaza, de Israel, pero non menos importantes tamén son os conflitos armados como o de Rusia e Ucrania e outros conflitos que non salen agora cara a televisión e nos medios de comunicación como Burkina Faso, Somalia, Sudán, Yemen, Myanmar, Nigeria ou Siria. Co cual todos estes datos non os invento, son aportados por un organismo que é o que coordina os programas de axuda os datos e que recolle os datos de conflitos bélicos, son avalados por a ONU, por o Banco Mundial e por outras entidades internacionais.
Non se nos olvide que esas imaxes de Gaza, por suposto, sobre todo nenos que o colectivo quizás nenos e maiores que máis nos afecta, non é algo aislado, porque non se vexan as imaxes de Somalia ou de Burkina Faso ou de Yemen, non son menos importantes. Desde o Partido Popular, simplemente queremos facer alusión a todos os conflitos bélicos de hoxe en día. Por suposto, abogamos pola paz e pouco máis que decir nesta moción. Gracias. Ten a palabra Diego. Bueno, ben, nos, dende a nosa organización, obviamente, isto é unha cuestión central. Durante os últimos anos, a desproporcionalidade que acatúa Israel fronte aos estados veciños, pois a verdade é que se saiu da normalidade e vemos como, dende que, sobre todo nos 2 últimos anos, acentuou. Era unha guerra oculta, era unha guerra à vista, unha guerra na que Israel non para de cometer crímenes de guerra, está a levar un xenocidio, está a levar unha limpeza étnica, está desplazando a millóns de persoas, está destrozando hospitais, está destrozando infraestructuras. Ademais, hai cuestións tamén tan sangrantes. A min hai unha que me chama moitísimo a atención, que é o que fan ca auga, que dende eliminar selectivamente pois as placas solares que poden abastecer de enerxía as plantas da auga, a destrozar o saneamento, a contaminar a auga, a incluso prohibir que entre material para a reposición e se poda restablecer o servizo da auga, algo que é imprescindible para a vida, algo que afecta sobre todo, porque a auga está prácticamente toda contaminada, que afecta sobre todo a población máis vulnerable, como poden ser nenos, como poden ser maiores, pero tamén como poden ser as embarazadas. E de por riba, se non teñen prácticamente medios para prestar un servicio sanitario, estamos vendo que a parte das mortes tamén se está levando a cabo pois unha guerra sucia, unha guerra que non entra dentro pois do que poda ser a ética, que antes falamos de ética, pero sobre todo unha resposta desproporcionada. Dende logo, pois entendemos que por parte do Goberno de España tamén é certo que se dieron pasos importantes, como pode ser liderar dentro da Unión Europea pois políticas para poñer, chamar a atención sobre todo a Israel, pero unha delas tamén foi importante como era o recoñecemento do propio Estado palestino. Entendemos de que todo o que se faga é pouco, entendemos que hai un gran traballo que debe facer a comunidade internacional, que é a quen lle corresponde neste caso, seguramente pois os países que hoxe, pois como Estados Unidos, que dan un apoio incondicional a Israel, son un gran escollo para que este conflito tuvera unha resolución aceptable para as partes, e, dende logo, pois, o tabuleiro do mundo, tal como está alterado, non invita a que isto vaya a ter unha solución pronta. Pola nosa parte, dar o apoio á moción. Nós, como digo, estamos o gallá, isto se poderá resolver en poucos días, pero a expectativa, dende logo, tanto neste conflito como noutros, é moi mala. En todo caso, penso que todas as armas que estén ao noso alcance, incluso pois, dentro das propias redes, etc., pois tamén temos que intentar exercelas, e, dende logo, pois tamén a comunidade internacional instala a que arranxe isto canto antes, porque o dano tanto de vidas como as consecuencias que están a facer vai a ser irreparable. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Espacio Común. Gracias, Pepe. Ben, xa adiantamos efectivamente que sí que podemos falar de moitos outros conflitos que hai ao longo de todo o planeta, de todo o globo, algúns case permanentes, podríamos analizar un por un cales son as causas, cales son os, pois, digamos, un pouco as vítimas e cales son os verdugos. En todos os casos podríamos pararnos con cada un, pero hoxe queremos falar especialmente deste caso que se está dando por cercanía, pola virulencia coa que se está empregando Israel contra o povo palestino, pola agresividade coa que se está danando a nenos, a familias, a infraestructuras, prácticamente nun intento evidente de aniquilar a un pobo completo, non? Entonces creo que hoxe
que debemos centrar o debate aí. Non negamos que en días vindeiros se traia calquera outra moción por calquera dos partidos e se fale de outros conflitos. Nós hemos de estar sempre do lado da paz, do lado da non violencia e, sobre todo, pois, se hai que estar do lado dos máis febles. Non, insisto, non quixen entrar en debates dende o principio de cuestións tal. É verdade que o Goberno de España ten unha posición de defensa tibia do povo palestino, pero é certo tamén que estamos dentro da OTAN, todos vemos o que está pasando na OTAN e vemos como está actuando o goberno americano, algo que non nos deixa quedar en bo lugar. Polo tanto, tamén hai que replantexarse certas cousas, non? Os órganos aos que pertencemos, como actúan e que capacidade ten España de decidir, de pensar e de actuar conforme a esas situacións. Con respecto á proposta do BNG de transacción, bueno, realmente é unha moción completamente nova, eu creo que neste caso non procede, non porque estemos en contra das propostas, basicamente é tanto que outra moción que a moción tipo que está presentando o Bloque noutros concellos, e, polo tanto, non queremos que se altere o acordo, o concepto que busca esta moción que cese de xeito inmediato a violencia. Evidentemente, insisto, podemos compartir prácticamente todas as outras consideracións e non temos ningún problema en que esa moción o Bloque aporte ao próximo pleno do mes de xullo e seguramente rematemos apoiando a maior parte das puntualizacións que fai. Pero hoxe queremos que o Concello do Carballiño, sen ningún tipo de ambaxe, sen ningún tipo de división, sen ningún tipo de recoveco entre ningún dos que estamos aquí, diga clara e concisamente e moi alto que queremos que cese a violencia en Gaza, que queremos que se respete o povo palestino e que queremos que deixen de sufrir inocentes dende este mesmo momento. Nada máis, gracias. Gracias. Ten a palabra Elvira. Sofía. Perdón. Ben, bueno, lamentamos que non acepten a engádiga, a pesares deso, por suposto que vamos a apoiar a moción, porque sí que estamos en contra deste xenocidio. Nos, pois evidentemente, dende o minuto 1, como decía ao principio, traballamos pola paz. Eu vou a reiterar a nosa posición de apoio incondicional ao povo palestino. O BNG, dende a coherencia cos seus principios pacifistas e antiimperialistas, pois o que exiximos son accións decididas en favor da paz, apostando pois por eso, por unhas relacións multilaterais que estén asentadas na diplomacia, na cooperación e no diálogo. O que non apostamos pois é por esa escalada belicista, por eses ataques estadounidenses que o único que constitúen é unha agresión imperialista e, como decían todos, podíamos estar aquí falando moito tempo porque a situación é moi grave. Decir eso, que nós estamos a favor do povo palestino e decimos alto e claro non á guerra. Nada máis. Elvira. Nada, simplemente decir que paz. Nada máis. Diego. Bueno, nada, nós dicir que estamos de acordo, obviamente, con isto e apoiamos tamén outras iniciativas que se levan, como dicía antes, incluso colectivos a nivel internacional, que as redes tamén son importantes en canto ás ferramentas que temos como cidadáns para poder apoiar, e incluso con financiamento tamén o podemos facer sempre a entidades que estén debidamente contrastadas, porque toda axuda é pouca. Nada máis, moitas gracias. Por último, Espacio Común. Nada, pero esencialmente agradecer o xesto de toda a corporación apoiando esta proposta de Espazo Común, desexar que sirva para algo, desexar que moitos máis concellos se leve a termo e que entre todos vayamos pouco a pouco concienciando e chegando cada vez a máis sitios e que se consiga algo, que se consiga paz para esa xente. Nada máis, gracias. Seguimos co pleno. Perdón, a votación, xa me salta a votación. Votos a favor da moción de Espacio Común. Unanimidade. Unanimidade porque queda aprobada a moción de Espacio Común pola Guerra de Gaza. Seguimos co pleno. Actividade de control. Non, tengo aquí. A actividade de control da acción de gastos do decreto de 26 de
de maio 22 de xuño de 2025 e logo o turno de rogos e preguntas, que empezamos co BNG. Sofía ten a palabra. Grazas. A ver, que actividade realizou o Concello ou pensa realizar para conmemorar este mes do orgullo que remata? Pois ahora mismo está posta a bandeira do orgullo gay no... Gay no, es LGTBI, bueno, más, algo así. Non quero decir algo que o mellor digo mal. Pois temos a bandeira posta no Concello e vai o mañá sacas un manifesto e sabemos que hai algún grupo que vai facer algunha actividade dentro de flores por aí. E o que temos dentro do Concello é o manifesto que se saca todos os anos e poñe a bandeira no Concello. Bueno, as seguintes preguntas teñen relación co tema que tratamos ao principio do pleno da veciñanza para a información e demais e o apoio aos veciños, entón, bueno, penso que xa están contestadas. Entón, vamos a pasar a... Vale. Está rematado o plan de autoprotección do Conservatorio e Auditorio? Bueno, do Auditorio. Non, hasta acabar as obras non se pode facer o que é o plan. Non é, porque primeiro ten que acabar as obras, contamos que acaban o mes que ven, e aí farase o plan. Antes de que estén os nenos, é obligatorio, senón non poderían entrar, de un plan de autoprotección. Vale. Esta é a pregunta do millón. Cando van cambiar o tobogán do parque infantil? Cando a empresa vai a cambiar o tobogán? En 15 días debía estar cambiado. Foi o que me dixeron a concejalía. Están en funcionamento as cámaras de seguridade da Alameda para... Non, na modificación de crédito vai unha partida precisamente para que todas estas cámaras funcionen e implementar algunha máis, por seguridade. Teñen xa data coa Consellería de Sanidade para trasladar as problemáticas do centro de saúde e mellorar o seu funcionamento e atención aos pacientes? Non. Pois é un pouquiño urxente. Ben, os rogos son os mesmos porque vemos que hai pouca melloría ou ninguna. Entón, é urxente repoñer as farolas e os sinais danados en accidentes, todas as rúas hai un montón, o poste da luz ou de teléfono que non... pero da rúa Amalia Fernández Mosquera á altura do parque infantil que está en estado perigoso de caída, segue ali sin arranxar. Puxeron unhos pivot ali identificaron que aquelo estaba ali e aquelo agora ten... O das farolas tamén vai na modificación de crédito, que che decía, vanse sacar todas as farolas vellas dunha calle e vanse poñer novas e esas farolas van para reposición das demais. Vai na modificación 48.000 euros precisamente para eso. Hai que revisar o alumeado público e as bombillas fundidas cambialas. Sí, sí. É verdad. A seguridade dos pasos de peóns, bueno, é bastante urxente e tamén aquí dentro desto decirlle a Fomento ou o MITMA ou a quen sexa que na avenida 25 de Xullo que asfaltaron non pintaron, primeiro estaban identificados os pasos de peóns cunhos conos, pero despois xa non había nada. Aquelo era todo negro, entonces, home, é unha nacional, non é unha rúa... Bueno, ainda non acabaron de pintala, Insistimos na necesidade de mellorar a recollida do lixo e o mantemento dos colectores, sobre todo que cara o tempo a donde imos, que estamos no verán e a poboación aumenta e o sol axuda a que isto todavía empeore. Algúnha mellora nas medidas de seguridade da Nacional 541 o seu paso polo noso Concello e os accesos de peóns e iluminación para o pabillón Pacochao, para a residencia do Cornuval, para o centro comarcal e para a piscina municipal, seguimos agardando e agora hai un tráfico importante de peóns. Eu penso que, bueno,
agardo sí. que nunca pase nada, pero isto E aparte está medio... é bastante urxente. Hai moitísima erva alta, pero os rapaces o pabellón mismo, casi mellor ir por para abaixo. todos, para os maiores, para os pequenos, Sí, para sí. todos. Casi mellor ir polo parque, pola piscina. En xeral é importante que melloren a seguridade dos parques infantiles do Concello e, bueno, tamén é importante que habiliten unha sala de estudo en condicións que se poida, bueno, pois ter un ambiente tranquilo, que se poida un concentrar, porque claro, estamos no verán e un aula de estudo que ten dúas portas abertas e unha dá un colexio a beira rúa, a outra dá unha plaza, bueno, cando menos é bastante complicado. E as beirarrúas precisan un mantemento de reposición de baldosas rotas e soltas. Sí, Nada máis, hai un e montón moitas delas que están grazas. rotas. Moitas gracias. Non sei se che pasaron as preguntas, Pepe. Non sei, creo que sí, pero non estou seguro se son estas ou son... Vale. Me te vai preguntando, eu que sepa Eu responder sin problema. paseillas a Paco, a secretaria e a secretaría do Concello. Te vai preguntando, eu que poda, non De teño acordo. ningún problema en respondercho. Ben, bueno, empezamos polas datas dos órganos colexiados de xullo. En teoría corresponden 17, 24 e 31. Como 31 é feira, e normalmente hai tedes unha ausencia dunha concelleira, eu aí deixo encima da mesa o 30, mércoles. Se queredes que sexa outro día ou queredes tal, avisade con tempo. Vale, en principio falamos cando sea a xunta de portavoces, pero eu por ahora non vexo ningún problema. Vale, de acordo, en principio contamos con eso. Despois, como está por fin a situación do Parque Infantil de Toscaña? Estamos xa na metade do verán. En 15 días, o que decía a empresa que xa ten as pezas, que pondrá as pezas novas, a ver se de unha vez acabas. Pepe, vou pechar aquí porque teño dificultade para escoitar. Sí, sí. Sí, dime. Decías... Que en 15 días a empresa dice que coloca as pezas novas. Esperemos que sea así. En 15 días. Ainda está en prazo. Sí, ata o 31 de xullo tiña, non? Ao final. E por eso, a ver se de unha vez acabamos con ese parque que... Sí, feitas están, polo que me dixo, as pezas novas. Leva 2 anos aberto, entre comillas, nunha situación bastante precaria. A ver se se arranxa por fin. Vale, o asfaltado da Nacional 541, aquí temos dúas preguntas que nos traslada a xente. Por que nos asfaltaron os arcéns? E cal foi o criterio para a ubicación dos pasos elevados? Porque en Francisco Castelló non se fixo ningún, e, sin embargo, 25 de xullo xa se fixeron, creo que 4. Entón, pregúntanos por que en Francisco Castelló, por exemplo, ali a altura do Gaucho, para entendernos, non se fixo tamén un paso de peóns elevado, que tamén é unha zona perigosa. Pois foi o que tramitou o Estado, e fixos así, a altura dos pasos son baixas, precisamente para que poderan pasar os eólicos, e non sei por que non se puxo nesa calle. Na altura do Gaucho, a verdade que podía poñer un tranquilamente, que non... porque hai bastante, o cruce é bastante peligroso. Eso nos trasladan os veciños. E o de non asfaltar os arcéns, dis que é decisión do Ministerio. Do Ministerio, por presupuestaria. Preguntamos por eso, é presupuestaria. Vale. O tema do control de acceso ao barrio de Flores? Está arranxado. Está arranxado? Polo que sei, polo que me dixo o meu concelleiro, que estaba arranxado, que xa funcionaba e había unha señal nova para que non pasaban os coches. De acordo. Despois, non sei se chegastes a falar cos veciños da Rúa Colombia e da Rúa Puerto Rico por o tema do traslado dos contenedores. Falade con eles e se os vosos argumentos os convencen, pois nós tamén deixamos de plantexar esta pregunta. Vale. En principio, sigue igual, como estaba polo ruido, non sei... Sí, por eso, pero quero dicir, se non tedes intención de cambiarlos por cualquier cuestión, pois con decirle aos veciños... Non temos intención de cambiarlos. Non nos ides cambiar, vale, entón eu xa lle traslado aos veciños que non se van cambiar e xa non fago esta pregunta. Vale, o tema do tráfico no Parque da Alameda? Pois ahora mismo está un pouco máis controlado, pero había que chegar a que non houbera ningún taxi ni nada. Moi pouco, está moi pouco controlado. Van as cámaras ahora na modificación de crédito, a ver se de unha vez funcionan e tamén podemos controlar eso. As cámaras van na modificación de crédito? Sí, parte de... para que funcione. Hai unhas cámaras novas e o software para que funcionen. Bueno. Vale, o tema da estación do uso do edificio da estación do tren, agora xa non é que non se use o edificio, é que están pechados os baños. Pois hai un convenio de que debían estar abertos. Pois están pechados. Miradio porque a xente que usa a parada da intermodal
non ten, bueno, hai que buscarse a vida. Bueno, iba a preguntar por as farolas que se repoñen, que hai que repoñer, pero, bueno, tamén vai na modificación de crédito, o que dixestes, non? Sí. Vale. O panel informativo do Muño das Lousas é un tema de 10 minutos, joder, é unha cousa moi sinxela. Sí, está dentro, é que isto está dentro da... Isto é un vinilo. É un vinilo. Xa, pero está dentro, faino a mancomunidade. A mancomunidade turística é a que leva esa ruta e vai no facer. Por eso que non depende... Podemos facelo nós, pero se o pagan eles, preferimos que o paguen eles. Bueno. Informes da empresa de recadación dos anos 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Polo que sei, a tesoreira xa os ten case rematados e no próximo pleno, foi o que me dixo, virán a pleno. Van vir ao vindeiro pleno, vale. Agardemos, desde o 19. Ben, o tema do túnel da Fuchela. Recordo todos os plenos porque cada vez que chove aquelo se convirte en intransitable e polo menos colleda a rutina de mandar ao grupo de emerxencias a que lle pegue un mangueirazo despois dun par de días de choiva para que a xente poida utilizarlo. Para nós é importante arranxarse dunha vez porque é unha problemática que arrastra auga nos nos garaxes colindantes, todo eso. Sabémoslo. E na modificación de crédito temos pensado facer o topo que vaya hasta o INEM e que poidera evacuar as augas do regato. A modificación de crédito vai dar para todo, pero en calquera caso o que insisto é que en canto non se pode executar a obra, que se limpe para que a xente poida... Sí, estou de acordo. Na zona da Veracruz siguen as pedras rotas. Está xa adjudicada a obra para o arranxo desas pedras e a Rúa Perfectino Villeite. Vale. Curros Enrique, perdón. Volvede falar cos veciños da Rúa Montes Coirede porque siguen agardando unha resposta ao compromiso de arranxarlle o vial. Non sei quen lle deu o compromiso, non sei que lle deu. Eu, desde que preguntei, non teño a nadie que me dixera que llevan a asfaltar. Vale, bien. Eles sí saben perfectamente. Bueno, non sei, no último pleno dixestes nos que estaba o expediente en marcha, que non sabíades o peche da finca en Corzos que invade a Beirarrúa polos dous lados, por arriba e por abaixo. Están avisados porque invaden o que é a Beirarrúa. Vale, nada, a axuda no fogar, a pregunta é sobre a denuncia das traballadoras e vemos que ao final cúmprese tristemente o que anunciamos. Estamos en xullo e non hai aínda resolución de adxudicación a unha empresa. Como está a situación? Pois, polo que sei, está o sea, ahora mismo está a empresa Puente traballando e está na tramitación do expediente de contratación da empresa nova. A empresa Puente cobra o mismo que a anterior? Ou cobra máis? Pois, non o sei, non che podo dicir porque non sei. Si, non, esa pregunta non estaba aquí. Podo che mentir, pero non o sei. Non, prefiero que non mo digas se non o sabes, oye, pedímolo por escrito. É igual que depois non nos contestades, pero... Os banquiños da Uceira por fin deixaron de caer ou... E agora no verán temos pensado arranxalos. Vale. O tema da adxudicación do contrato da auga, vimos que hubo unha mesa hacia o día 10, 11 ou así, pero ainda non está a acta colgada. Que pasou? En que se quedou? Pois ainda non está a adjudicación definitiva e siguen traballando. Ainda non hai unha adjudicación definitiva? Non, ainda están traballando con eso. Vale. Temos de dúas estradas que se nos queixan moitísimo da perigosidade das beirarrúas. Unha é a estrada de Ribadavia, que directamente a marxe dereita non se pode transitar por ela e a marxe esquerda hai tramos onde non hai aquel petril e non hai nin por onde circular e é unha zona pola que cada vez pasa máis xente e temos máis ou menos a mesma queixa que polo que entendín vai tamén na modificación de crédito da lámpara de Aladino Alberto Vilanova, que hai o mesmo problema. Vale, bueno. Sí. Pois a estrada de Ribadavia, se nas vosas oracións tedes saben que vaya tamén na modificación, métede. Pero a estrada de Ribadavia está solicitada a AXE. A ver si... Está adxudicada? Solicitada. Ah, solicitado, vale. Dixeron que facían, por eso que... Eso depende da Xunta, non? Sí, eso depende da Xunta. Está solicitada en infraestructuras, pedimoslo. O tema da ampliación de Espiñedo, que levamos tempo escoitando que vai vir a pleno, pero non acaba de vir. Está mandado a Xunta o plan. Vale. Isto non o fun comprobar, non sei a travesía Mirto, ao pé da bodega se xa se abriu a rúa. Que leva... Acabada. Xa está rematada?
Vale, que isto sí que non o fun comprobar. Non sei se na modificación de crédito incluiredes os afundimentos de Aquilino Sánchez e San Cibrao. Sí. Tamén van incluídos. Se lle pedimos a modificación de crédito que nos dedes as contas das festas de setembro do ano pasado, xa que esa modificación é así tal, a ver se temos sorte. Pois, a ver, as contas, polo que falando co conselleiro, pois me dice que é unha comisión que leva todo, Sí. a comisión de festas, e xa presentaron a Pero, justificación. a ver, é que xa o expliquei por activo e por pasivo, moi mal me debo explicar. Vamos a ver, o Concello de Carbeño concedelle unha subvención a esa asociación que organiza as festas. Vale? Eles teñen que presentar unhas contas, como calquer outro colectivo, ti ben non sabes, Pepe, que ten que presentar as contas para xustificar a subvención. Nós queremos ver eso. Non lle pedimos as contas ao colectivo. Non lle pedimos, nós ao colectivo non lle temos que pedir E nada. non vos deron É unha asociación, non nos deu nadie nada, desde fai moitos meses. E máis, atreveríame a decir que desde que entrou o PP no goberno non nos respostastes a un só requerimento de información. Atreveríame a decilo. Entonces, oye, miradio, porque chegar aquí ao pleno, poñer cara de bo e dicir tal, pero levamos pedindo as cerca dun ano. Vale, o punto limpo móvil, a pregunta era por onde anda, pero xa leva outra vez 15 ou 20 días el limpol. Ali está ben? Tampol. Ali está ben. Sí, xa vin que o vexo. Cando está previsto celebrar a mesa de negociación xeral? Porque hai un montón de temas pendientes. Previsto está na primeira quincena de xullo. Primeira quincena de xullo, vale. Os pregos para sacar os postos baleiros da Praza de Abastos? Non hai, por ahora non hai pregos para sacar, primeiro vai a obra e despois sacarase todo. Proxecto de parques para mascotas? Pois aí está un proxecto feito polo arquitecto e estamos esperando financiación para poder facelo. Vale. Dinme que aínda non foi nadie falar cos veciños da Rúa Bosaires, xa vos comentei. O canal, a canle que vai paralela á vía, ten moitas gretas e filtra agua e a auga vai directamente aos garaxes e aos baixos dos veciños. Achegadevos por ali porque iso é algo que seguramente non sexa tan complicado, polo menos tapar as gretas provisionalmente. É de Renfe a canalización esa? A canle está fora do muro da vía, Sí, pero é de Renfe. Xa Bueno, cando foi asfaltado da rúa tuvemos problemas precisamente con esa canalización. Pois exixide a Renfe Xa de forma oficial que o arranxe, se non o pode arranxar o Concello. Eu creo que o Concello, non creo que Renfe se enfadara porque o Concello fora ali a arranxar e tal, pero bueno, eso xa. A rúa Camiño da Fonte limpouse? Non. Non se limpou, vale. Pois estuve en fai un mes e non se daban dado, non quero pensar o que será. Espera, Camiño da Fonte, perdón. Sí que se limpiou, que non, o que está, pensei que decías, hai un muro que está medio... Non, eu falaba polo menos o mínimo que va a ser. Limpiado, pero non se daba casi entrar. O que non está o muro levantado. Vale. Iluminación da Veracruz? Para executar xa está adjudicada e eu penso que xa debía estar para facer. Vale. Miguel, non sei se estabas no pleno anterior, hai veciños que falaron con vos por un banco en Bouteiro. Non sei se estás ao tanto. Un banco en Bouteiro, vale? Trasladáronos eso. Despois, modificación de crédito, seguro. As rúas todas que están cheas de buratos, pero de buratos, Julio Rodríguez Soto, Evaristo Bahamonde. Sí, a ver se chegamos a todas, pero vai aí. Eu poñía no pleno pasado, a pregunta mandei na tal cal, preguntaba por un cartel informativo de Carballiño Vila Termal, poñía 6.670 euros, pero non, ao final son 7.056, son 7.000 euros. Tuvemos aquí a discusión, non está a concelleira, de se había un cartel que poñía Carballiño Vila Termal vindo de Ourense pola autovía, e, aquel día estaba case convencido de que o había, pero a realidade é que o hai. Sí, pero non sei agora, e despois gustaríame saber se ese sinal costa 7.000 euros, logo canto costa sinalizar unha autovía, 2.000 millóns. Moitísimo. 7.000 euros un sinal solo. Bueno, foi a concurso público e saliu, pois, polo que saliu. Esa sinal é unha solicitude dos balnearios de Carballiño, que non hai aquí na entrada do Carballiño ninguna sinalización, e fixeron... Pero, a ver, Pepe, vindo de Ourense, ese día podía ter dúbidas, agora comprobeino. Sí. Sí. É que foi o que falamos, eu volvíno ver, por si acaso, Non, hai, porque eu despois lo comentei con ela tamén, pero xuraría que o había e que sí que o hai, pero eu falo de outro punto, dice que non vos entendestes nada. É que eu volvín ver o debate, Diana, por eso, e ela decíame na entrada da autovía vindo de Ourense. Cando ves Ourense, antes de salir e tomar o ramal que sale de dirección Santiago, Carballiño, aí, antes desa entrada autovía hacia o Carballiño,
Vale. No, claro, é que mira que preguntei, e volví no ver, digo, a ver se me equivoquei eu outro día, pero era, na entrada, no enlace da autovía vindo de Ourense, xa hai unha. Claro, é para que o vexa o maior número de xente, por eso, para darlle publicidade a Carballiño. Sí, en A52. Vale. Bueno, o das queixas das ervas que medran nas beirarrúas, supoño que xa teredes constancia. Sí. E siguen nos dando queixa da masificación de pombas. Hai na modificación van de 3.800 euros precisamente para as pombas. Joder, que modificación, que maravilla. O mes que ven non vou ter que traer casi preguntas. Que pasa cos volardos e o sinal de Perfectino Viéitez? Porque eso está empezando a ser xa Sí, a verdad que o Gran Premio de Mónaco. Conozco bastante a zona e a verdad que non funciona por unha peza e está o electricista a ver se o ha conseguido. Pero a pregunta, Pepe, é quen quitou o sinal? Porque o sinal non se estropeou. Estropeouse o pivote, vale, pero o sinal que había pegado no poste na entrada que marcaba as horas de acceso para carga e descarga desapareceu. Pois habrá que repoñelo. Pois, claro, é que polo menos eso. Sí. Bueno, o do Grupo Municipal de Emerxencias habría moito que debullar ao respecto. Entendo que como está o tema no xulgado, pois non lle mercastes máis equipamento co que xa tiñan, non? Teñen o de forestais e na modificación creo que vai un traxe de parque. Miraches, despois do último pleno, miraches a RPT o que di? Sí. Miraches, vale. Que é importante que cando falamos aquí falemos ao caso, porque outro día non estuveche nada fino neso, Pepe. Vai na modificación o asfaltado da Rúa Murcia? Non. A Rúa Murcia non lle toca, bueno. Falamos antes de convenios co Sergas e falamos de tal, era moi ben que conveniaredes co Sergas a situación que se está empezando a dar no centro de saúde pola falla de médicos. As listas de agarda son brutais, Sí. A xente está comezando xa a cansarse. Sí, a verdad que sí, aparte que temos moita población, a ver se veñen os MIR estos, polo menos para axudar un pouco. Bueno, estamos en pleno brao, sigue habendo moitísimas papeleiras oxidadas no centro, contedores rotos, a imaxe de cara ao turismo non é a mellor. Modificación tamén. Modificación de crédito, vale. Modificación de crédito que será firme dentro de mes e medio. Ahora hai que mandala a publicar, exposición pública... Sí, pero bueno, que non haxa alegacións. As papeleiras que hai, vamos a intentar xa colocalas todas e logo que cheguen... Bueno. Como vai o inventario municipal? Porque eso non iba na modificación, ou si? Pois dentro de estudios, proxectos, iba eso, pero non sabemos se nos chegan os cartos, depende das subvencións que veñan. Canto traballo me desforrar despois da modificación. Vale, moi en serio, temos un problema co vandalismo e ca inseguridade. O que pasou outro día na piscina, situacións que se están dando a diario... Eu creo que vale a pena pararse e mirar como se pode reforzar. A policía seguro que fai o que pode. Hai que ver se hai suficiente presencia de Guardia Civil, ou mellor hai que pedir un aumento de efectivos. Hai que buscar solucións. Non vale deixarse ir hasta que pase algo. Estou de acordo. Os auxiliares de policía van a entrar agora, en xullo. As cámaras pensamos que é unha forma fundamental, pero tamén vemos que a policía ten que estar máis na rúa, tanto, bueno, hai moitísima xente no Brao, temos que estar máis atentos todavía, non sei a contratación de persoal, pero hai que darlle unha volta a isto porque é un problema grave. É que está sonando música, de verdad, ten que ser unha coña tal, porque está sonando a música de Titanic. Non sei se quere decir algo, pero cuidado. Poñe unha silla, Sofía, que o que apara. Poñe aí a silla. Axúdoche. Parou, se non pose a silla. Vale. Veña, quedanme poucas, Pepe, que me quedan as que saliron dos decretos, vale? Pregúntanos xente de academias de idiomas do Carballiño por que non se falou con elas para o campamento English Club que organiza o Concello e por que non se lle ofreceu a todos e se optou directamente por unha concreta. Sei que se ofreceu a varias. Eu as que falaron con nós, que nós non fomos falar con elas, non sabían nada. Sei que se ofreceu a varias. Sei que se ofreceu a varias, e algunhas nin contestaron, e outras Pero fixeron... ofreceuse por escrito, hai algunha constancia? Pois non sei, iso fixo Lorena, pero teño constancia que se ofreceu a varias.
Vale, pois xa lle digo que a todas non. E todas de Porque hai varias Carballiño. no Carballiño. O sea, todas do Carballiño, non sei... Hai algunhas do Carballiño, dende logo as que non se lle ofreceu, eso podo yo garantir. Pero, bueno, miren, porque estas cousas é importante, porque claro, como se comentaba... Sí, é mellor que clare Lorena a próxima Sí, vez. sí, no, como non está... Digo, porque é importante estas cousas? Porque Sí, se sí, fan con sí. cartos públicos e igual estamos prexudicando a negocios. Igual estamos prexudicando a negocios que ahora no Brao teñen campamentos e teñen historias e cos cartos públicos o Concello organiza actividades que se solapan cas deles. Que podemos facer? Que o Concello non as faga? Non, ofrecerlas a todos. Igualdade de condicións e que todos Eu poidan participar. penso que se ofreceu a varias... O sea, estou No, no, pero- seguro de que se ofreceu a varias. Non sei chego se a discutir- todas... A todas non, Pepe. A pero- todas, se fora a todas, a nós non Non nos se virían pode ca dicir. queixa. Non nos virían ca queixa. Hai unha farola tirada no polígono, na rotonda onde se colla a esquerda para o Parque de Bombeiros, que leva meses ali deitada alumeando. O sea, está no chan, pero dá luz, entonces que xera un espectáculo precioso. Non sei se limpou a estrada de Seoane a Agro de Quinta, que teníamos moitas queixas sobre como se topaba. Limpárona, vale. Temos tamén queixas destes días da Rúa Calviño. A Rúa Calviño parece que está tamén bastante abandonada. O sea, a Camiño Hai Calviño. moitas... Temos o tractor averiado e estáse intentando limpiar o máximo que se pode. Ahora mesmo houve unha explosión, vedes, en todos os lados, porque o tempo, auga, calor, pois hai moitísima maleza. Cando se poda ir chegando a todo, pois faremos o que se pode. Ben, falábase ou presumíase como un dos grandes logros do goberno a obra da Rúa Ourense. Vayan ver as beirarrúas, por Deus. Estánse desfacendo. Hai varios puntos onde se están a desfacer as beirarrúas. Pois Miren, porque esa obra ainda debe estar en garantía, supoñamos. Estamos en garantía por eso. Bueno, pois mírenno antes de que pase a garantía, porque xa temos experiencia en que as cousas queden mal e despois non se arranxe. Foi unha obra moi cara, como digo, non se pode deixar que iso vai así. Ben, sacábamos estes días un comunicado falando da contratación e privatización absoluta xa da limpeza de edificios, e falábamos de 170.000 euros, pero ainda vemos que se lle engadiron máis horas e agora vais a 180 e tantos mil euros. Para limpar os edificios municipais, que se fixo toda a vida con persoal municipal, fan falta 180 e pico mil euros. Por desgracia, sí. Bueno. Vale, tamén vimos que, bueno, é que aquí os cartos, claro, a modificación de crédito pode con todo, como hai cartos como a terra, despois para outras cousas non hai, pero bueno, contrataron a comunicación do Concello, o Servizo de Comunicación, por 18.000 euros. Sí. Bueno. No Brao sempre se comunica, van varios anos que se... No, pero ahora contrataron por 7 meses. Non é polo Sí, Brao. porque nos Hasta ahora viñase interesa- facendo por 3, 4.000 euros, agora este ano 18. Bueno. Vimos nos decretos que hai un expediente sancionador de Augas de Galicia por desatención a un requerimento relacionado cas depuradoras. É moi raro porque normalmente dáse moitísimo tempo para respostar, para que o Concello poida atender a ese requerimento, incluso resolver a problemática. Claro, volvemos ao mismo, como son os cartos dos veciños, vamos pagar 2.800 euros e xa está, e que pase la siguiente, non? Non sei cale, non che podo responder que non teño diante. Bueno, pois é un decreto para que lle botes un vistazo, asinado o 30 de maio, o decreto número 952. 2.800 euros unha vez máis por irregularidades nas depuradoras. Tamén hai outro decreto que nos chamou moito a atención de outra sanción que se paga por irregularidades sanitarias na auga do pabillón e de Espiñedo. Sí, ese sí que sei. Pois é un problema. A obra que No se pabillón duchanse moitos Mira, nenos. o pabillón, a obra que se está facendo, que se vai facer, está adjudicada xa a Camiños de Ourense, ou algo así se chama a empresa, pois o sea, a obra esa, parte dela é contra a legionela para que non houbera problemas con eso. Vale, pero se hasta ahora se estaba vendo, a xente estaría empregando as duchas, empregando tal, arriscándose a ter un problema. No, o problema era que non tiñamos un medidor de auga, o sea, unha salida de auga quente antes da ducha para poder saber a temperatura. Non quere decir que se estuveran arriesgando, o sea, Bueno, a faltaba un medidor. sanción é por deficiencias no control da legionela. Sí, eso. Vale. Faltaban medidores, e por Bien, eso bien. vai se poñer. Pois a sanción é por deficiencias no control da legionela. Non quere decir que estuvera mal. Vale, bueno, puxeron unha sanción porque estaba ben, perfecto, todo claro. No. Bueno, entonces, Pepe, hai cousas e cousas. Mira, por último, esta sí que eu creo que é para explicar. Vemos nos decretos que hai 2 traballadores aos que se lle vai dar
permiso, o sea, quero saber como se xestionaron estas horas extras ou este exceso horario, porque hai 2 traballadores aos que se vai dar permiso ata o 31 de maio do 2026. Van estar na casa, cobrando o seu salario, lóxicamente, sin vir a traballar, porque hai que compensar as horas extras que se lle adeudan. Isto, tedes como explicar, porque, bueno, que máis as vacacións que teñen que disfrutar e demais, se van a ir hasta o 31 de xullo. Cuestión que nos decretos tamén vimos que estes mesmos traballadores reclaman no xulgado que se lle paguen esas horas extras, co cal están en contra de que se lle compensen en horas. Pero por que se chegou a este punto? É dicir, como permitistes que se chegara a esta situación? Anterior a que estuvera eu entereime despois, son no camping, ben sabemos todos onde é, pois horas que se fixeron a maiores, esas horas o Concello non quere pagalas, prefiere que compensalos con horas extras. E unha pregunta, seguiuse o protocolo que hai para fixar as horas extras dos traballadores? Non o sei, eu aí non estaba. Bueno, pois é moi importante sabelo, porque ao mellor hai un problema e ao final hai que pagarllas cos cartos de todos por unha deficiente organización. Era obvio que entre 2 traballadores só non daban atendido o camping 24 horas sin facer horas extras, eso veía o calquera. Non sei, non che podo dicir. Que agora vayamos a mandar a 2 traballadores encima contra a súa vontade, que sea outra, un ano prácticamente de vacacións á casa. Se eso é xestionar os recursos públicos, que vai ser Dios e que o vexa. Pero bueno. Ahora mesmo o camping está cerrado, está para licitación. Sí, xa non entramos neso. Por eso que non teñen... Que non vai a estar o camping aberto todo bravo, pois tamén é outro tema para falar, pero bueno. Vale, pouco máis hai que engadir. Gracias. Rematamos co pleno da sesión ordinaria do mes de xuño. Gracias.